A través de YouTube. Bueno, comezamos un pleno ordinario que corresponde ao mes de maio. Evidentemente hoxe non é maio, é xuño, pero xa explicamos e razoamos o retraso dunha semana para poder facer outras xestións ca mesa de negociación. Comezamos co primeiro punto, que é a aprobación das actas, tanto do día 30 de abril como do 11 de maio. Se hai algunha cuestión que indicar sobre estas actas? Sí. Por indicación do voceiro do Grupo Municipal Popular, detectei un erro na acta do día 30 de abril. No sexto punto do orde do día, proposta de ditame sobre a adhesión á iniciativa europea do Pacto dos Alcaldes polo Clima e a Enerxía, hai un erro no resultado da votación. Aparece que resultou aprobado por unanimidade, pero comprobado a grabación, comprobei que o concelleiro José Díaz non emitira voto en ningún tipo de sentido. Entonces entendo que hai que modificala, deixar constancia dese punto. Non ten maior importancia a efectos do acordo adoptado, pero por ser fidedignos á votación, entendo que hai que cambiala. A miña parte, apenas iso. Vale. Bueno, daquela sí, puido ser que quedara sin apreciarse o voto, pero houber antes un acordo por unanimidade que tamén podía servir, pero bueno, todo de acordo co que dice o señor secretario. Ben, hai algunha cousa máis con respecto ás actas? Señor don Manolo. Gracias, señor alcalde. Nós tiñamos facer unhas aportacións ás actas dos pasados. Non se escoita. Non se me escoita ahora. Ahora mellor. Ahora mellor. Digo que queríamos facer unhas apreciacións nas actas dos pasados plenos, que se reflexaran nas actas. Son catro cuestións que nos parecen de importancia, sempre cando o secretario revise a grabación e comprobe que é así o que decimos. Concretamente, na acta do pleno do 30 de abril, na páxina 13, no parágrafo terceiro, creemos que debe estar incluído unha cuestión que di o señor Llano no vídeo, que é referida ao tema dos biorresiduos. Non aparece incluído, como digo, o que dixo o señor Llano, que era que está incluído o 10% para o tratamento dos residuos orgánicos. Parécenos importante que debe figurar eso na acta. E parécenos importante tamén na acta do 11 de maio, na páxina 16, no segundo parágrafo, relacionado con isto. Un minuto, por favor. Vou revisar a marcar o indicado nesa acta, se me deixan, e despois procede. Continúo. Terceiro. Perdón, pola miña parte, todo ben. Perdón, pode continuar pola miña parte. Gracias, señor secretario. Na acta do 11 de maio, como dicía, na páxina 16, no segundo parágrafo, creemos que debe figurar, relacionado coa acta anterior, o seguinte: o señor alcalde no anterior pleno manifestou que había unha reserva do 10% do presuposto da Xunta para isto, cando non é certo, non figura nese parágrafo. E que parécenos importante que estemos. E despois hai outras dúas cuestións na páxina 14, concretamente as dúas, no mesmo parágrafo, no último, cando se fala dunha Da mesma sesión? Da mesma sesión, do 11 de maio. Na páxina 14, último parágrafo. Cando se fala dunhas facturas por máis dun ano de xestión económica, non figura a frase facturas sen pagar. E despois, no mesmo parágrafo, nesa mesma páxina 14, no último, cando fala dos datos económicos da proposta da alcaldía, creemos que debe figurar, presentáronse mal no pleno do 30 de abril e outra vez mal no pleno do 11 de maio. Esas son as apreciacións que pola nosa parte queríamos facer. Bueno, Apuntou o señor secretario a esas cuestións, bueno, pois xa se revisan entón, fanse esas apreciacións e hai que firmalas agora, o sea, podemos aprobalas agora con esas incidencias ou agardamos ao seguinte pleno para aprobalas ou como. Se non me equivoco, ten pedida a palabra, está pedindo a palabra Ramiro. Ah, perdón. Ramiro. Si, eu simplemente unha consulta. É dicir, eu non sei se neste caso o portavoz do Partido Popular pode modificar as afirmacións que fixo neste caso o señor alcalde. Non sei se eso, é dicir, supoño que poderá facer correccións con respecto ao que eran as súas intervencións. Non sei se coas intervencións dos outros grupos pode facer esas correccións. Eu simplemente é unha duda que teño. A ver, realmente a acta que na redacta é o secretario. Pode o recoller calquer tipo de observación que se diga. Eu non teño problema en revisar o audio e engadir o que corresponda sempre que haxa consenso neste pleno. En caso de que haxa calquer tipo de dúbida, personalmente considero que o mellor sería deixar a aprobación da acta en suspenso hasta a seguinte sesión, previa que todos os concelleiros comprobaran a grabación, dado que temos a fortuna de ter a grabación disponible, e cando todo o mundo observara a grabación e observar as observacións <clears throat> do concelleiro Manuel Rouco, poder proceder a aprobar a acta, se vos parece. Ben, a min paréceme correcto, entón revisamos eso que se di e miramos de contrastalo. Entón, esta acta quedaría pendente para o próximo pleno. Estamos de acordo? Ben. Bueno, pois entón pasamos ao punto... Un detalle. Queda pendente solo o día 11 ou o día 30 apróbase ou quedan pendentes ambas? Parece ser que hai unha vinculación de unha acta con respecto a outra. Algo se falaba aí de que había un condicionante na segunda con respecto á primeira. Vale. Entón, levamos as dúas para o seguinte pleno. Estamos. Ben, vamos ao seguinte punto, é a elaboración e aprobación do orzamento para o ano 2020. Bueno, facemos hoxe a proposta de orzamento para este ano, que ten unha cuantía global de 7.297.000 euros, está na liña máis ou menos dos dous últimos anos, a verdade é que hai un poquiño máis de cantidade agora con respecto ao ano pasado, pero tamén é certo que incluímos o plan único neste orzamento. Bueno, pensamos que é un orzamento que globalmente atende ás necesidades básicas e fundamentais e con garantía, porque ten o Concello, para atender dunha maneira axeitada as necesidades da veciñanza, e contempla pois todo aquilo que faga falta para que o Concello ao longo deste ano pois poida facer cargo de todo aquilo que corresponde, tanto a nivel de servizos, como a nivel de persoal, como a nivel de transferencias, como a nivel de pagos, como a nivel de empresa, bueno, todo aquilo que corresponde para ter uns servizos de calidade, uns servizos garantidos, uns servizos abundantes de calidade como temos no Concello de Burela. Hai que dicir que a recaudación, basicamente, o que son os ingresos, fundaméntase no seguinte: os impuestos directos, que son 2.600.000, os impostos indirectos, que son 67.000, que son as de IBI rural, as tasas e outros ingresos son 1.625.000, o transferencias correntes, as transferencias correntes ascenden a casi 2.900.000, inversións reais, bueno, esa é unha cuestión de 278 euros que veñen cos intereses, transferencia de capital, que son as aportacións da Xunta máis do Goberno Central máis da Diputación Solguera, que son 148.000, en total 7.297.000. E despois, con respecto ao que son o capítulo de gastos, temos o gasto de persoal, que está recollido en 2.874.000 euros. Bueno, aquí no gasto do personal, certo que esta cantidad corresponde ao que son as prazas que agora mesmo están dunha forma estable no Concello, tamén son as prazas. que contemplamos como vacantes, tamén se recolle aquí pois aquilo que se vai a dar lugar á empregabilidade, como é a través do plan único, que son 10 prazas máis, tamén a dos risgas, hai 4 risgas, ou van a sair para 4 risgas, como son tamén os brigadistas. O sea, contemplamos todo o gasto do capítulo 1 para atender todo esto. Tamén se hai para pagar extraordinarias, para pagar productividade, e tamén temos unha continxencia de uns 23.000 euros por si acaso fixeran falta no desenvolvemento da aplicación de aprobación de RPT algún tipo de movimento económico para poder compensar. En principio, bueno, pensamos que é a cantidade suficiente para atender todo o que estou dicindo, non? Tanto do persoal que está agora traballando dunha forma estable, como aqueles outros que se prevén ocupar as vacantes, máis o que corresponde, pois, ás subvencións que nos permite, pois, bueno, a facer máis empregabilidade, como son os risgas ou o plan único ou ben os brigadas. Despois, temos para gastos de bens correntes e servicios 3.600.000 casi, que, bueno, que isto de aquí dá lugar a poder facer sustentable o que é o gasto para levar adiante o que son bueno, todo aquel gasto son corrientes, pero tamén para atender a cuestión de empresa, atender todo aquilo que sexa necesario para manter a calidade do servicio con todas as garantías. Temos gastos financeiros que isto son 13.345 euros, que hai que dicir que isto vén derivado dunha débeda que hai con Cervo, hai que pagarlle á Xunta unha cantidade que xa que se vai reducindo cada vez máis, hai ahora debe de quedar, unha vez pagado este ano, uns 138 para rematar xa con esa débeda que vén da escisión de Cervo Burela. Esta débeda non ten ningún tipo de interés, por tanto, solamente se rebaixa capital. Hai que dicir tamén con respecto a isto que o Concello de Burela está libre de cualquier débeda derivada de préstamos ou cousas parecidas. Despois está o fondo de contingencia e outros imprevistos, que xa o teño comentado, que son 23.574. Están as transferencias corrientes, que son aquelas que se necesitan para pagar todo tipo de aportación do Concello, por exemplo, para os consorcios, para diferentes, para a mancomunidade, para pagar a tasa da selectividade en Viveiro, bueno, para todo aquilo que recolle, tamén para pagar as axudas ás diferentes asociacións ou colectivos, e tamén, bueno, pois todo aquilo que fixera falta para transferir capital. Investimentos reais, temos 192.000 euros, é certo que xa se falará no seguinte punto, pero é un investimento, pensamos que agora mismo realista, apropiado, e desde logo, pois, bon para facer aquelas obras que consideramos agora máis importantes e máis urxentes. E despois, bueno, pois, todo isto sumado, pois, ascende xa ao equivalente dos ingresos, que son os 7.297.000. Bueno, hai que ter en conta que os gastos do capítulo 1 están garantidos, o capítulo relativo a investimentos reais, que xa digo, ascenden a 200.000 euros aproximadamente, recolle unha serie de obras que consideramos importantes. Houbo unha modificación que xa se tratará no seguinte punto, cando se traballe o plan único, veremos que exactamente se fixo algunha modificación que consideramos importante. Esa modificación é, por exemplo, na calle Rosalía de Castro, ao haber unha urxencia pois noutro lugar, como é en Río Cobo, pois, tratamos de facer unha modificación. Tamén teño que dicir que houbo aportación e houbo colaboración por parte do BNG en unha proposta que se fixo para poder levar adiante esta modificación no plan único, no que no lugar do investimentos, nos investimentos reais se tuvese en conta, lóxicamente, porque pensamos que esa proposta vén bueno, a asegurar pois, unha forma de conveniar e de axudarse e, desde logo, colaborar no aspecto dunha mellora para os investimentos reais. Temos unha cuestión tamén importante, hai unha aportación grande que se vai ver incrementada cando se faga a liquidación, que é a cuestión derivada da pandemia do coronavirus. Agora mismo tamén vai a través do Plan Único e de outras aportes que hai para emerxencias sociais e para todo o derivado da pandemia, pois unha boa cifra, que son 83.000 euros que parten. do que é do plan único, pero xa veremos como vamos a incrementar tamén esa partida cunha vez realizada a liquidación. Tamén atendemos, espero que ben, aínda que vai haber moita modificación na programación das diferentes áreas, porque a programación de diferentes áreas contemplan un abanico que abarca todo, desde o turismo, a cultura, ao medio ambiente, os servizos sociais, procuramos abarcalo todo, pero claro, derivado da pandemia hai que sustituir ou eliminar ou cambiar moito do que estaba previsto, pero bueno, con todo, este orzamento garante moita programación da que está recollida nas diferentes áreas. Bueno, tamén hai un capital que xa veremos incrementado cando se fale da liquidación, con respecto á axuda que se pretende, e pensamos que é importante o comercio local, en axudas directas. Agora mismo van no orzamento 35.000 euros, pero eso é un fundamento que vai a servir para poder seguir aportando despois feita a liquidación. Evidentemente, vaise incrementar bastante o que é a axuda aos comercios e aos autónomos. E bueno, en principio, decir que se recolle neste orzamento pois todo aquilo que consideramos que é importante elaborar e atender para a veciñanza de Burela. Son os orzamentos reais que, según os informes, cumplen perfectamente a estabilidade orzamentaria, cumplen tamén a regra de gasto, por tanto, van cumprindo a normativa. E bueno, hai que ter en conta que estes orzamentos tamén teñen unha base, un fermento no cual se están aplicando, porque unha das cousas que se vai a lograr unha vez aprobados os orzamentos é poder subir ao que é a liquidación, ao que ascende, xa se dixo outro día nas comisións informativas, a 450.000 euros. Pero, bueno, xa se verá se sube todo, se é necesario subirlo todo. Pero tamén hai que ter en conta que xa se virían os informes, porque os orzamentos do anterior ano, do 19, do 18, todo isto, e esperemos que tamén o do 20, aporte pois garantía de capital para telo aquí no Concello de Burela. Hai que dicir que agora mesmo o remanente ascende a 3.700.000, e a liquidación a 450.000. Tamén temos un bon patrimonio que está contrastado, que se aproxima a 44 millóns, por tanto, o orzamento está fundamentado nun bon proceder, bueno, nunha contención de gasto e tratar de facer o gasto do orzamento con responsabilidade e con seguridade de que non se vai incumprir ningunha normativa. Por tanto, este é o orzamento que presentamos para o ano 2020 e agardemos que sexa suficiente, que, lóxicamente, sirva para, bueno, pues, atender aquelas necesidades globais do conxunto da poboación de Burela. Agora, quen quere intervir, pois, por exemplo, don Mario, vamos alá. Don Mario. Ben, supoño que se me escoita xa. Ben, entendemos que no relativo aos orzamentos, que é unha época con unha situación complicada para orzamentar, porque hai unha gran incerteza. Entón, nós, bueno, fixemos un pouco unha avaliación xeral e global, pero tamén pormenorizada da documentación presentada. E claro, bueno, vemos luces e sombras, vamos ir detallando un pouco as conclusións ás que chegamos ou o que fomos vendo do orzamento, para logo xustificaremos un pouco e diremos cal vai ser a nosa posición con respecto a estes orzamentos, non? Falaba da incerteza, é certo que sí que hai partidas que non se sabe realmente se se van poder executar ou non. É o caso máis claro que vimos nós, por exemplo, é o caso das subvencións a colectivos culturais e deportivos, é dicir, o tecido asociativo da vila, que é certo que, evidentemente, como a súa actividade non está claro se se vai poder levar a cabo ou non, ou non ao 100%, pois entendemos que estas subvencións é complicado orzamentalas e que sobre todo sería complicado xustificar as mesmas, non? Entón creemos que é difícil decidir se o orzamentado para este fin é correcto ou non, porque hai moita incerteza con respecto ao que se ve, a se se van cumprir ou non. Tamén vemos incerteza, por exemplo, en canto ao tema do servicio de socorrismo, sobre todo o servicio que envolve todo o que é a xestión das praias, que por certo vimos que hai convocado o comité para este 11 de xuño, tamén o servicio, por exemplo, de Cioteca ou os cursos que se viñan desempregando no CIM, algo que xa preguntamos, por exemplo, na comisión informativa, e creemos que é positivo que dentro do que a normativa arredor do COVID. Permita, se continúa con todos estes servicios, sobre todo, por exemplo, o de ozoteca, creo que pode ser básico, porque o feito de que os nenos pois, deban ter que estar atendidos cando ao mellor as familias teñen que comezar a traballar. Entón, creemos que hai incertidumbre tamén nestes aspectos e nestes servicios, non? Logo, outra cousa que vemos en canto á situación laboral, se ben é certo que hai un incremento no capítulo 1 de gastos de persoal, faino pola consideración de máis postos de traballo, incluso eso hasta o afirmou o alcalde na comisión informativa, inclúese tamén o plan de emprego do plan único, pero non creemos que se deba unha actualización da situación salarial dos traballadores do Concello. Creemos que para isto é urxente aprobar a nova RPT que solucione esta situación, que xa van de anos atrás. Recordamos que na pasada legislatura os traballadores teñen chegado a facer mobilizacións e que incluso o ano pasado tamén presentado alegacións ao orzamento. Entón, agardamos que se poidan satisfacer as súas demandas e creemos que o máis urxente, o máis decisivo para iso é a aprobación da nova RPT, non? Entón, creemos que en canto aos proxectos que ten en marcha o Concello, unha vez pois xa pasado este punto do plan único os orzamentos, o seguinte ten que ser, dentro de que estamos aínda na situación de pandemia, un pouco traballar para de urxencia aprobar dunha vez definitiva e avanzar na RPT, non? Logo, unha situación que vemos tamén anómala en canto ao personal para un servizo do Concello, creemos que é a situación da Escola de Música. Aquí lembrar que nós, bueno, fixemos preguntas por escrito e pedimos informes con respecto a este servizo. Bueno, entendemos que tamén parte porque foi xusto antes de estallar a pandemia da COVID-19, entendemos que ao mellor os servicios municipais e un pouco a atención do que é o Concello do Goberno local estivo centrada nesta crise, pero recordamos que aínda están por contestar as nosas preguntas con respecto á Escola de Música e que se nos envíen os informes que solicitáramos, non? Vemos que hai presupostado 148.000 euros de gasto para este servizo, que o ano pasado a recadación estaba estipulada por 34.000 euros, que logo a recadación neta non se levou a cabo, esos 34.000 euros quedaron sin gastar ou sin liquidar, que iso foron os datos que extraímos da liquidación de 2019, que non sabemos como puido ser eso, igual non lo poden explicar, e que para este ano están presupostados 54.000 euros pola taxa, eses, sabendo que non se executaron eses 34.000 euros pola taxa da que se paga pola Escola de Música, pois ahora orzamentáronse 54.000 euros que aínda así son de todas formas insuficientes para cubrir os 148.000 euros que hai de gasto. Nós creemos que as contas non cadran, porque o gasto de persoal creemos que está sobredimensionado, creemos que xa moitos anos atrás, xa antes aínda da anterior legislatura, e cando se deron de baixa catro mestres, xa se comezou cunha política de contratación que foi un pouco irregular. Sabemos que hai informes que din que se non se está cumprindo a lei de contratos, nin se está cumprindo o regulamento interno da escola, e creemos que é necesario, sexa mediante RPT ou como sexa, regularizar esta situación. Por eso nós, pois, presentamos ese interese con preguntas e petición de informes acerca disto, non? Logo temos moitas dúbidas na política de gasto 16 de benestar comunitario, na que a maior, unha gran parte do gasto se debe ao que nós chamamos a xestión de lixo, porque sería tanto a limpeza viaria como o tratamento, recollida, tendo en conta que se acaba de formalizar un contrato, adxudicar un contrato que aumenta o precio deste servizo, e vemos que comparado coas partidas orzamentarias do ano 2019, a diferencia de uns 1.000 euros solo, é que a política de gasto 16 en conxunto descende a 90.000 euros. Entón, temos dúbidas de como se vai implementar iso de que o servizo adxudicado sube en 150.000 euros, pero eso non se resinta no orzamento, non? Non sabemos canto de real vai ser eso. Tamén vemos nesta política do benestar comunitario que a partida de sumidoiro non leva ningunha dotación. Ben é certo que ano pasado había 20.000 euros e que non foron liquidados, non foron executados, pero bueno, creemos que ao mellor podía haber algunha partida, pois houbera que implementar algún gasto nese sentido, bon, porque non, máis que nada por non acudir sistematicamente ao mellor á modificación ou implementación de crédito, non? E tamén, en canto ao lado que máis carencias lle vemos a este orzamento, observamos que non existe unha clara planificación a nivel urbanístico en canto á uribanización, mobilidade e seguridade viaria, que era un pouco o que nós viñamos reclamando, e tamén creemos que hai que dotar de redactar proxectos con necesidades que haxa na vila, como pode ser o caso de deficiencias que nos contan os veciños que hai na zona de Vilar, ou incluso. As carencias evidentes que todos coñecemos o campo de fútbol da Maresa, tanto no de erva artificial como no de erva natural, e incluso a situación da grada que está pechada, para que, bueno, nun futuro máis a curto ou a medio prazo se poideran executar estas obras, non? E logo, como nós vimos xa varios anos analizando os orzamentos e seguimos as tendencias que estes siguen, por lado positivo temos que ter en conta que na área 2 de gasto o aumento é de 280.000 euros, eso supón un 4% respecto do total do orzamento anterior. Quero resaltar isto porque os porcentaxes que vou a dar nesta análise van ser sempre respecto do orzamento do ano anterior, porque así como sabemos que o orzamento en total, en global, sube con respecto ao ano anterior un 3,1, 3,5, aproximadamente un 3,5%, así en comparancia con eso vemos un pouco como son eses incrementos, non? Aunque non seña referido simplemente á partida á que nos referimos. Pois o que dicía que a área de gasto social, a área número 2, increméntase nun 280.000 euros, que creemos que tamén se pode, como acaba de dicir o alcalde, tamén se pode incrementar co superávit que se vai incorporar de 2019. Nós nos últimos anos viñamos un pouco criticando o pouco peso e o pouco aumento, de feito o ano pasado nin sequera houbo aumento, descendeu a dotación orzamentaria para esta área, entón entendemos que ver un cambio de tendencia que nos parece positivo. Entendemos que supoñemos que para iso foi necesario axustar a área número 1 de servicios públicos, sobre todo na política que me refería antes, a política 16 de benestar comunitario, que é un pouco o que viñamos dicindo nos últimos anos, que ese gasto excesivo nesa política, nos servicios básicos, afogaba un pouco os outros gastos que tiña que cometer o Concello, e ao final, cando nos últimos 3, 4 ou 5 anos, tanto os dous gobernos que houbo, se nos dicía que era moi complicado, que era imposible axustar de outra maneira, ao final sí que é posible. Tivo que vir unha pandemia, tivo que vir o COVID-19 para facer posible o imposible e darnos a razón un pouco, non? Dentro desta área, a área número 2, de gastos que chamamos gasto social, a política 23 de servicios sociais experimenta un aumento de 200.000 euros, un pouco máis, que é casi un 3% do total do orzamento anterior. Supoñemos que tamén se verá incrementada polo superávit, como dixemos antes. A política 24 de fomento do emprego aumenta en 73.000 euros, que supón un 1% do orzamento anterior, que, bueno, prácticamente entendemos que este aumento vén casi na súa totalidade, digamos, derivado da inclusión do plan de emprego do plan único, que ano pasado non se contemplaba, non estaba incluído no orzamento porque se aprobou despois. Tamén é certo que viñamos demandando maior dotación para as políticas de emprego, entón tamén nos parece positivo, aunque saibamos que se trata pola implementación do programa de emprego do plan único, non? Logo, tamén na área de gasto número 4, que é relativa un pouco ao tecido comercial, á actividade comercial, vemos que se incrementa un pouco máis de 20.000 euros, que se acaba de dicir o alcalde tamén que se vai implementar parte do superávit para tapar un pouco para esta política de gasto, parécenos ben. Bueno, algo tamén que viñamos demandando, que sempre nos parecía que supoñía moi pouco porcentaxe o orzamento estas áreas, estas políticas de gasto, e un pouco entendemos que tamén se nos dá a razón que sí que se podía axustar de outra maneira o orzamento, non? E logo tamén temos que valorar positivamente a inclusión dun plan único que para nós, tal como se modificou, tal como chegamos ao acordo para modificar despois do que se presentara o pasado 30 de abril, creemos que é positivo e que é acorde coas necesidades reais da vila, con obras de extrema urxencia no canto de outras que non eran tan necesarias, non lo parecían tanto, porque estou referindo á sustitución que se fai da segunda fase da obra de Soria Castro, que creemos que podía esperar, e que se inclúe a obra da rúa Río Cobo, na que os veciños é certo que nos fan chegar a información de que sí que houbo problemas e carencias nesa zona que entonces que se vai subsanar, non? Tamén, con ese troco que se fai, queda máis liquidez dentro do que son os programas do Plan Único para dar maior cobertura nos programas de SAF e de COVID-19, é un pouco o que viñamos defendendo no anterior pleno no que se tratou o Plan Único, e creemos que se fixo unha modificación do mesmo na que participamos tamén nós e na que nos parece que pois, acadamos un plan único que é moito máis acorde, moito máis real, e máis, que pode satisfacer mellor as necesidades da vila de Burela, non? Entón, nós, con coherencia co que viñamos defendendo do referimento aos orzamentos do Concello nos últimos anos, observando que, evidentemente, como xa relatei, siguen existindo carencias e deficiencias que observamos, pero que en canto a políticas sociais de emprego e de tecido comercial se deu un pouco un cambio ou se intentou mellorar estas partidas con respecto ao que viñamos. ao que viñamos observando nos últimos anos, que sempre dicíamos que eran uns orzamentos continuistas, e ahora vemos que sí que, bueno, que se intenta dar un cambio, que se intenta adaptar á situación que vivimos. Entón, bueno, pois, que a nós eso nos parece positivo, e sobre todo a incerteza da que falábamos ao principio, de que é moi complicado orzamentar, a nosa postura vai ser a abstención, un pouco ata por agora nada máis. Ah, pois moitas gracias, don Mario. Don Manuel. Moitas gracias, señor alcalde. Non sei se se me escoita ben agora. A verdad que se nota un fallo de son, non? Acércate un pouco máis ao micrófono, se pode ser. Máis me podo che. É que non sei. Un pouco máis. Bueno. Vamos a ver. Vostede dixo en algunha ocasión que se gababa de ter boa memoria. Pois ben, se tan boa memoria ten, seguro que se lembra das cinco ocasións dende o principio de ano nas que dixo que ia levar a pleno os presupostos. En febreiro, en marzo, dúas en abril e finalmente en maio. Segunda ocasión que nos dixo vostede, aló por marzo, que iba a traer os presupostos a pleno, nós dixémoslle que ata mediados de ano os presupostos non iban vir a pleno. Parafraseando a outro compañeiro da corporación, o tempo deunos a razón. Como vostede ten boa memoria, tamén se lembrará das cinco ocasións coincidentes cas cinco veces que vostede dixo que ía traer esta proposta a pleno, nas que manifestouse sumamente voluntarioso para contar con nós á hora de elaborar este presuposto. Díxenllo a primeira vez que nos reunimos os tres portavoces. Menos boas palabras e máis feitos. Con 6 meses de retraso, sen contar con nós e con catro borradores do mesmo ás costas, trae por fin este presuposto para a súa aprobación. Bueno, xa veremos. Sendo un pouco máis escueto que o señor Pillado, xa que el foi moi polo miúdo, nós vamos ser máis rápidos. Para empezar, vostede intenta disfrazar a súa pésima xestión presupostaria, incluindo na mesma o plan único, uns 371.000 euros a maiores, que, por certo, a esta hora da tarde aínda non está aprobado. A pesar diso, vostede inclúe igualmente. Se descontamos este plan único para poder facer a comparativa co presuposto do ano pasado que presentou vostede, dá como resultado un descenso no presuposto de máis de 132.000 euros. Repito, máis de 132.000 euros menos este ano que o ano pasado. É dicir, o ano pasado estábamos a falar duns 7 millóns, casi que 60.000 euros, e deste xeito, descontando o plan único para ter unha foto real da comparativa, estamos a falar de pouco máis de 6.920.000 euros. Se vostede lle quere engadir o plan único ao orzamento deste ano, non pasa nada, pero poñámoslo tamén ao do ano pasado e comparemos. O resultado deste ano, como xa dixen, son aproximadamente 7.300.000 euros. E o ano pasado, sumando o plan único, estábamos a falar de máis de 7.420.000 euros. Como ve, aí están os aproximadamente 130, 132.000 euros menos de inversión presupostaria este ano con respecto ao ano pasado. Todo isto foi no apartado de gastos. Centrémonos agora nas súas previsións de ingresos. Resulta que nos tres primeiros capítulos, referidos a impostos directos, impostos indirectos e tasas, vostede incrementa a recadación en máis de 142.000 euros. Nos tres primeiros capítulos, que son impostos directos, indirectos e tasas. Repito, 142.000 euros máis este ano que o ano pasado. Lembramos que o presuposto, comparativamente co do ano pasado, baixa 132.000 euros. É dicir, dunha maneira de expresalo de forma moi gráfica, vostede, cunha man, móstranos 132.000 euros menos este ano e a outra métea no peto dos veciños e veciñas de Burela para quitarlles 142.000 euros máis este ano. E isto levoulle a vostede, pensalo, catro borradores presupostarios e 6 meses de atraso. Simplemente, señor Llano, sorprendente. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias, don Manuel. Bueno, vamos a ver, sempre que se fai un orzamento, o orzamento faise en base de previsión de acordo co histórico que se ten do ano pasado. Evidentemente, se se fixo este ano uns ingresos no capítulo de impuestos directos e impuestos indirectos e transferencias, todo eso, evidentemente son cosas contrastadas e que xa se comentou outro día na comisión informativa, donde se vía claramente que exactamente había unha correspondencia co que se pon aquí co que se fixo o ano pasado, coa recaudación. É certo que pode haber unha variación. Os orzamentos é unha previsión do que pode, bueno, do que pode ser o orzamento, é unha previsión, non é unha totalidade xa, digamos, isto de aquí non se pode rebasar, non se pode facer nada. É certo que cara a final de ano, o ano pasado tuvemos un pouco máis de orzamento, tamén temos unha liquidación positiva grande que tamén se poden acoplar a este ano. Por tanto, a diferencia non solamente vai ser negativa, senón que vai ser moi positiva, derivado do aforro da liquidación. Con respecto a cuestións que comentaba o señor Mario, é certo, nosotros vamos a ver porque agora mismo non se especifica con claridade nin temas da ocioteca, porque estamos traballando, estamos elaborando o que son as bases, o fundamento de poder desenvolver esta actividade, pero estáse complicando extraordinariamente derivado da normativa, do que hai que facer, do que hai que limpar, do como hai que organizar. Bueno, estamos aí traballando para que por lo menos, se non pode ser 2 meses, un mes e medio, sí que poderá haber ocioteca, pero agora mismo estáse complicando todo derivado da normativa, das exixencias que veñen derivadas da pandemia. Claro, non se poden facer grupos de momento, igual cambia a cousa co Real Decreto desta semana que vén, pero de momento non se poden facer grupos de máis de 15 persoas. Unha vez que se fai unha actividade con un grupo de 15 persoas hai que limpar todo donde estiveron, hai que limpar os servicios, bueno, hai que facer unha serie de cuestións que ás veces non é doado en capital nin en capital humano, capital económico. Non é fácil. Pero bueno, estáse traballando, a verdad que están estos días empregándose a tope para que podamos levar por lo menos esa actividade dunha maneira, sobre todo con garantía sanitaria e garantía de todo tipo, non? Os colectivos, é certo que nosotros temos un orzamento de 60.000 euros para os diferentes colectivos e asociacións. Esos 60.000 son nominativos. Bueno, eu penso que os nominativos sí que se van a levar adiante, porque dunha maneira ou doutra, pois tanto as AMPAs como as diferentes asociacións, como diferentes, pois que eu creo que téñeno garantido porque son nominativas. Outra cousa é a concurrencia. Eso vai ser máis difícil porque é certo que se cambiaron e agora mesmo non van ter as facilidades que tiveron o ano pasado para desenvolver a súa actividade. Eso tamén, bueno, témolo aí, témolo o plano económico guardado a ver que é o que sucede. Evidentemente, veremos si non se poden, pois habrá fórmulas de cambiar e entregar esos cartos para outras cousas que poden ser tamén moi útiles. O socorrismo, bueno, estamos agardando a ver si nos dicen cuántos socorristas vamos a ter este ano. Aínda non nos dixeron nada, tantos dos planes de cooperación que sempre pedimos 10 socorristas para ter unha garantía de servicio e unha ocupación para que se pueda levar dunha maneira total en cuestións de descansos, en cuestión rigurosa de horarios e tal, pero aínda non nos dixeron nada. Penso que agora mismo xa deberemos de sabelo, porque temos que estar contratando ou sacando a esta cuestión para cubrirla o antes posible. Xa veremos como se organiza tamén o das praias, ahora o luns, usted acaba de dicirlo fai un pouco, vamos ter unha comisión de un comité de seguimento das praias e aí discutiremos todo o que é relativo á organización e a mellor maneira de que a xente poida disfrutar das praias, sempre de acordo ca normativa que se está agora mismo aplicando. As do CIM tamén temos aí unha serie de cursos que están pendentes tamén de poder organizalos, porque depende de si podemos xuntar máis de 15, como é o tema, bueno, todo isto está moi condicionado pola cuestión da pandemia. Con respecto ao emprego, a nova RPT, exactamente, outro día tivemos a reunión ca mesa de negociación, ca mesa xeral de negociación, e vamos falando da RPT, xa este mes vai haber, xa houbo dúas xuntanzas ca mesa de negociación, pero vai haber outra máis que vai vir ao responsable do que fai a empresa que fai a RPT vai ter unha reunión cos representantes sindicais para establecer unha especie de contacto e, sobre todo, de convenio para estudiar o mellor método de valoración dos postos de traballo. Posteriormente, teremos, unha vez que faga esa reunión, posteriormente, faremos unha nova reunión da mesa xeral de negociación. Por tanto, sí que lle estamos dando celeridade a RPT porque nos parece unha cuestión moi importante e, desde logo, temos interés todas as partes en que vaya para arriba. A Escola de Música é certo que agora está nunha situación que viña derivada dunha necesidade de fai dous cursos, viña derivada dunha necesidade que había que abrir as portas, e evidentemente non se podían facer daquela a selección, entonces optouse por unha medida que era moi provisional, que xa tiña que estar solucionada. Pero xa se vai solucionar este ano, porque hai 6 postos que se van a engadir á plantilla que hai na Escola de Música, van do lugar a un total de 11, van a ocupar aqueles postos que realmente sexan necesarios e precisos, e vamos a facer a selección e eliminar xa o que está facendo agora o antes posible. Vas a facer a selección, calculo que no mes de xullo, para que en setembro se poida estar xa cunha normalidade total na Escola de Música. Bueno, parécenos ben a súa valoración con respecto ás cuestións positivas que se, é verdade que non hai outra interés máis que procurar agora mismo pois atender ás necesidades, sobre todo de asuntos sociais. Xa se houbo moita intervención desde que comezou a pandemia do coronavirus, houbo moitísimas cuestións que foron atendidas desde o Concello, de forma hábil, de forma rigurosa, de forma seria, e desde logo creo que fixemos unha boa labor durante todo este tempo que estamos ca pandemia. Agora mismo pensamos que é necesario estar preparados para cualquier urxencia, cualquier cuestión que pode ocurrir durante estos meses. Por esa razón, por un lado temos esos 83.000 que se incrementa a axuda derivada da pandemia para cualquier cousa, emerxencia social, cuestións infantís, pois, bueno, cualquier cuestión que pode ter lugar derivada da pandemia. Por tanto, parécenos importante incrementar esa partida e ao mesmo tempo tamén unha vez que feita a liquidación tamén vamos subir unha boa cantidad, supoño, para tamén aportar un máximo, o sea, ter todo aquelo preparado por si acaso houbera que actuar en algún sentido con respecto a moitas cuestións, cuestións de paro, cuestións de emerxencia, cuestión de todo tipo derivado da necesidade que produciu a pandemia. E despois sí que hai, nosotros temos unha segunda, vamos a ver, pensamos que estamos dando pasos na boa cuestión con respecto ao urbanismo. Nosotros temos planificado, xa o temos comentado en algunha ocasión, daquelo que nos parece importante en urbanismo, cuestións de seguridade viaria, penso que fomos un dos concellos que máis traballou en evitar, pois, cuestións de, bueno, favorecer o traslado de todo tipo de persoas polas nosas rúas. É certo que aínda quedan algunha beirarrúa e algunha cuestión que aínda está sin os accesos correspondentes e tal, pero sei que se fixo unha labor penso eu moi importante en este sentido. E sí que hai planificación, o pasa que, claro, dentro das posibilidades orzamentarias é o que se vai procurando facer en todos os aspectos, pero sí que hai, estamos abertos tamén, de feito, aí se viu das propostas que poden existir. Está en Vilar, é certo que xa está contemplado, e xa está mirando de facer actuacións alí como en Vilar do Medio. En Amarosa hai dúas cuestións urxentes agora, unha delas é o amaño das gradas, hai outra que xa tivemos falando outro día ca os responsables dos clubes deportivos, o Club Deportivo Burela, bueno, estivemos aí falando con eles para tratar de mellorar certas cuestións. E, bueno, eu penso que existe uns proxectos, un plan para, desde logo, ir mellorando dentro das posibilidades que ten o Concello, máis as posibilidades que nos den e de subvencións para poder aplicalas e, desde logo, ir mellorando todas as instalacións da Marosa e outras do pabellón, bueno, todo aquilo que está facendo. En política social sí que se mellorou muitísimo, en fomento do emprego tamén, porque lle damos importancia ao fomento do emprego. Hai moitísimas cuestións que creo que se deben, bueno, son 10 postos que ocupamos do plan único, pero vou a ler tamén outras prazas que son 10 no plan único, pero. Voulles a ler aquelas que están vacantes, que tamén vamos a procurar, de alguna maneira, ocupar durante este ano. Desde logo que xa algunhas levan pois algún tempo agardando a ser xa sacadas, pero a pouco van ir saindo. Unha delas son dúas administrativos que fora do plan único, dous administrativos que un deles xa está traballando en intervención, un arquitecto que temos aí, por si acaso esto se puidera dimensionar e ocuparnos do desenvolvemento urbanístico bueno, pois témolo aí por si acaso se dan as circunstancias a podemos contratar. Hai unha plaza en SAF, no Servizo de Axuda no Fogar, hai 6 profesores da Escola de Música, hai un técnico de emprendemento local, que esta é unha praza que vén ocupada polo que é alcalde ahora mesmo de Xove, que, bueno, veremos se se ocupa ou non, pero por lo menos dá pé a poder facer outras cosas en cuestión de emprego. A un oficial para obras que é para sustituir dúas persoas que estaban a media xornada e ocúpase con unha a xornada completa. Hai dous policías, un deles é por cuestións de que xa está xubilado e outro é por traslado, unha comisión de servicio que ahora mismo está en Ribadeo. Despois está o notificador, que faremos a ver, vamos, estamos traballando na mesa xeral de negociación para ver se podemos incluir ese notificador como unha praza de segunda actividade, eso vamos a velo estos días, xa este mes, e a ver se se pode subir. Despois tamén estamos, pois, preparados para facer dúas prazas máis de oficiais por interinidade laboral que están vacantes. E despois xa digo as 10 persoas que estaban contempladas no plan único. Por tanto, sí que lle estamos dando, pois, celeridade, oportunidade laboral a que lo que se poida ir sacando de unha maneira tamén os investimentos reais no seu conxunto son moi bons para facer ver as obras e mellorar na cuestión urbanística, pero tamén son bons para a empregabilidade. Por tanto, pensamos que esas dúas cousas son fundamentais. Temos 600 euros que se van a empregar nun cursos para brigadistas, que é un curso que hai que dar antes de que se comece a actividade. Temos 14.700 euros para a aplicación do orzamento para productividade e temos 4.300 euros para facernos cargo de horas extras que puidera existir. Bueno, eu penso que exactamente vamos a ver como se desenvolven o mes de xuño e o mes de xullo para aplicar certas cuestións que agora mismo están contempladas dunha maneira aí, por si acaso, non definitiva, nin específica para levar adiante cursos e unha actividade derivado, basicamente, de o que pode sair da normativa do estado de alarma mentras dura hasta o 30 de xuño. Bueno, pensamos que no seu conxunto os orzamentos son agora mesmo suficientes e abondo, vai cumprindo toda a normativa que debe ser, pero que tratamos de atender todas as necesidades do conxunto da poboación e esperemos que o teñan en conta e poidamos sacalos para adiante. É certo que veñen agora no mes de xuño, xa me gustaría a min incluso sacalos en decembro, pero que ocurre? Tivemos no como estivemos, precisamente no mes de marzo, que podía ser un bo mes para aprobar os orzamentos, entrou a pandemia e daquel momento non se podían facer nin plenos, o sea que nin plenos, nin xuntas de goberno, nin reunións de ningún tipo, o sea que tivemos que ir dándolle como pidemos. É verdad que ahora estamos ca oportunidade de facer a cuestión telemática, que agardo que o seguinte pleno ordinario xa podamos facelo presencial, que teñamos todas as garantías sanitarias e, bueno, poder xa, pois, establecer un cable normal como é de realización dun pleno presencial. Por tanto, bueno, nosotros ofrecemos este orzamento ca pretensión de que ustedes tamén o apoyen, porque de alguna maneira penso que vese que pode ser beneficioso para o conxunto da veciñanza e, por tanto, esta é a nosa proposta. Queren volver a intervir, don Mario? Ben, nesta segunda intervención vamos centrar máis o noso análise no orzamento de ingresos. Bueno, como xa se relatou, varios dos que falaron xa un pouco definiron ou describiron como se dividen estes ingresos. Nós fixámonos moito tamén, como fixo o señor Rouco, no que supoñen impostos directos, indirectos e taxas. Aparte, aparte destes ingresos tamén se compoñe de transferencias correntes, que son aquelas que achegan ao resto das administracións. Logo as transferencias tamén existen as transferencias de capital, pero bueno, por exemplo, na anualidade anterior non. Non figuraba ningunha cuantía por estas, xeralmente son significativamente menores, e logo un pouco en términos porcentuais, se nun mesmo concepto sumamos impostos e taxas, isto vén a supoñer un pouco menos do 60% dos ingresos. Ollo que a tendencia é ascendente. Se en 2018 era o 56%, ahora xa se situou nos seus últimos anos no 58%, me parece casi o 59%, parece que segue a subir, non? Mentres que o que son as transferencias de outras administracións é algo menos do 40% do orzamento, non? Vemos que, bueno, no orzamento que de ingresos que se nos ofrece non se producen enaxenacións de inversións reais, nin activos nin pasivos financeiros. Nós, analizando as tendencias dos últimos 3 anos, o 18, o 19 ao 20, observamos unha tendencia de aumento dos impostos e taxas e unha diminución, perdón, en canto ás transferencias correntes, non? Con respecto a 2019, o aumento dos impostos e das taxas, xa o anunciou o señor Rouco, o portavoceiro do PP, é de 142.000 euros, é un 2% con respecto ao total orzamentado en 2019, xa saben que é a referencia que collemos nós para eses porcentaxes, porque así pódese comparar co máis do 3% que aumenta o orzamento. Con respecto a 2018, os impostos e as taxas suben 260.000 euros, que supón un 3,68% de incremento do respecto do orzamento anterior. Pola contra, vemos que as transferencias correntes, os cartos que as administracións aportan ao Concello de Burela, diminúen 50.000 euros con respecto do ano anterior, un 0,73%, e 138.000 euros, un 2,66% respecto a 2018. Claro, se analizamos as partidas de transferencias correntes, débense á Administración Xeral do Estado, á Administración da Comunidade Autónoma, á Xunta e á Deputación Provincial. Na Deputación Provincial, a parte de que é significativamente menor que as que aportan Estado e Xunta, a parte, por exemplo, ano pasado non estaba incluído o Plan Único, non había transferencias da Deputación. Entonces nós, o que para profundizar nesta análise, vimos que se xuntamos a aportación de transferencias correntes que fan a Xunta e o Estado, con respecto a 2019, achegan 270.000 euros menos, en 2018, 450.000, ou con respecto a 2018, 450.000 euros menos. Pola súa parte, por exemplo, se separamos o Estado achega 62.000 euros menos con respecto ao ano pasado e 42.000 euros menos con respecto a 2018. A Xunta achega 210.000 euros menos con respecto a 2019 e 800.000 euros menos con respecto a 2018. Que quero dicir con todos estes datos? Que poden marear un pouco. O que queremos dicir é que nos dous últimos anos a Xunta e a Administración Xeral do Estado deixaron de aportar 450.000 euros ao Concello de Burela e o Concello de Burela tivo que aplicar unha subida de impostos duns 260.000 euros en impostos e taxas, non? É dicir, as administracións do Estado discriminan, perdón, a Administración do Estado e a Xunta de Galicia discrimina e deixa de investir e olvida a nosa vila, e iso estámoslo pagando todos os veciños do noso peto. Fáisenos moi chamativo, moi curioso, cando nos medios de comunicación vemos grandes anuncios de investimentos tanto do Estado como da Xunta, pero logo os números cantan. E o que nos din é que cada vez estas administracións achéganos menos recursos. Mentres a veciñanza de Burela agarda por obras tan importantes e agardadas como poden ser o pabellón de polideportivo e, sobre todo, a estación depuradora de augas residuais a dar, que leva anos de retraso e que xera un problema medioambiental de primeiro orden, pois os veciños de Burela ven como se lles suben os impostos porque as administracións tanto do Estado como da Xunta non cumplen, digamos, con Burela. Creemos que é un dato que tiñamos que recalcar, que nos parece grave, que para, é dicir, ao final que somos 13 concelleiros, pero somos 13 veciños de Burela, e entón parécenos que é grave e que é discriminatorio coa nosa vila, e parécenos que é un problema importante, e por iso logo presentamos unha moción que vai un pouco no sentido de dotar de máis recursos, xa que non as administracións non nos tratan como deberan e nos aportan recursos, polo menos que nos deixen utilizar os nosos recursos un pouco coa derogación da lei Montoro e poder acceder aos remanentes que dixo o alcalde que sumaban 3.700.000 euros. Volvendo, e como concluindo xa, en xeral, vemos que hai certos cambios no orzamento en positivo en canto á política social de emprego e do tecido comercial, e habendo carencias que xa relatamos, como esta última que acabamos de aportar os datos, creemos que o correcto pola nosa parte que é a abstención é o que vamos facer. Nada máis. Moitas gracias, don Mario. Don Manuel. Sí, gracias, señor alcalde. Vamos a ver. Dixo vostede, señor alcalde, que isto era beneficioso para a veciñanza, este presuposto que vostede trae aquí. Bueno, se subir a carga impositiva e baixar a cuantía dispoñible para o orzamento é beneficioso para a veciñanza, que baixe Deus e que o vexa. E no tocante á intervención que acaba de facer o voceiro nacionalista, o señor Pillado, chamoume moito a atención unha cuestión que dixo. Está en relación co que manifestou o seu concelleiro delegado nas dúas últimas actas dos dous últimos plenos. Acaba de dicir o voceiro do BNG que nos dous últimos anos subíronse as taxas e os impostos en Burela. Cando, lembro, e así está recollido nas actas, se non me equivoco, que o seu concelleiro delegado dixo que vostedes non subiran nunca os impostos nin as taxas desde que están gobernando. É unha cousa moi curiosa. Bueno, indo ao tema, fíxese ben. Se comparamos os gastos dos capítulos 1, 2 e 3 do plan, o plan único tanto neste ano como no anterior, necesitamos unha foto realista para poder facer a comparativa, nos capítulos que fan referencia a persoal, a gastos de luz, auga, recollida do lixo, etcétera, estamos a falar dun incremento de máis de 300.000 euros. Eses tres capítulos. Se observamos o gasto equiparando os orzamentos deste ano e do anterior, incluindo nos dous o plan único, no referente aos capítulos 4, 5 e 6, que son as transferencias correntes, como dixo o voceiro nacionalista, as contingencias e as inversións reais, é dicir, os capítulos relativos ás subvencións para comerciantes, PEMES, asociacións, etcétera, e para obras que se fan na nosa vila, hai unha diferencia con respecto ao ano pasado de menos 400.000 euros, aproximadamente, menos 400.000 euros. Súbense os gastos no apartado de servicios persoal en máis de 300.000 euros e báixanse no apartado de inversións reais, é dicir, obras e subvencións, máis de 400.000 euros nos presupostos deste ano. O que non pode facer vostede é adulterar os datos para que pareza que é algo que non é. Para ter unha foto real deste presuposto con respecto ao do ano ao que presentou o ano pasado, hai que incluír os mesmos conceptos. Resumindo, neste presuposto que presenta este ano baixa en máis de 400.000 euros, como dixen, o gasto destinado aos capítulos que inclúen obras e subvencións, e sube en máis de 300.000 euros o gasto dedicado aos capítulos onde están incluídos os gastos de persoal e servicios xerais. Agora creo que está aínda máis claro o que lle explicaba na miña primeira intervención. Con unha das súas mans ensínanos 132.000 euros menos de presuposto e a outra métea no peto dos veciños e veciñas de Burela para quitarlles 142.000 euros máis. Todo isto podería chegar a considerarse casuístico, se non fora polo contexto da gravísima crise socioeconómica que estamos a vivir en Burela e á que vostede, unha vez máis, queda demostrado que é incapaz de xestionar. Por último, non está na documentación que nos trasladan, polo menos a nós, a que vimos no expediente que está colgado, a memoria explicativa dos orzamentos do presente ano, que elabora e asina o propio alcalde. Non está. No informe de intervención do 28 de maio indícase que esta memoria é legalmente exixible en virtude do texto refundido da Lei de Facendas Locais, artigos 166 e 168, entre outros. Por certo, memoria que nada ten que ver co informe económico financieiro asinado polo alcalde. A memoria estivo ata este ano na documentación de todos os orzamentos sometidos á consideración deste pleno. É dicir, vostede pretende aprobar un orzamento, se o comparamos co do ano anterior, claramente represivo, cando noutros concellos da nosa contorna é totalmente expansivo, e quere aprobalo de forma irregular. cun gravísimo defecto de forma. Se o consegue, a culpa e as consecuencias derivadas desta decisión non serán só súas, senón tamén de quen llo consinta. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, don Manuel, home, tampouco veña usted do moralista e as culpas e a ver que vai. Bueno, penso que isto traballamos con responsabilidade. Poden ser mellores ou peores, pero é certo que os orzamentos están pensados para garantir que a veciñanza no seu conxunto sí que salgan beneficiados, porque eu penso que aquí se contempla os gastos correntes, todos os servizos, que hai moitos en Burela, moitos servizos, e contémplanse. É certo que sube o tema do capítulo 1 con respecto ao persoal, pero é normal, porque se inclúe o plan único máis aqueles que consideramos que van a acoplarse por subvencións. O sea que, en ese aspecto, non hai nada que dicir. Que nosotros cambiamos, que hai outros por aí, outros concellos, non lle quero criticar a Viveiro, que ni moito menos, pero, por exemplo, nos orzamentos que acaba de aprobar teñen en investimentos reais 120.000 euros. Por qué? Porque este ano as condicións que se están a dar, pois, evidentemente derivan que hai que atender ao mellor, ou por lo menos estar atentos a atender outras necesidades. Nosotros temos 200.000 euros, fixéronse, rematáronse agora máis obras, e as obras que están aí, están recollidas, eu penso que se se realizan todas este ano, van ser notorias e van ser moi boas para o conxunto. Bueno, é verdade que baixaron as aportacións, están baixando, eso é notorio. Aparte que houbo un mal cálculo fai 2 anos, creo que no 17, da aportación que deu, por exemplo, ao Estado, e agora, unha vez feito o balance final, que se consideraba que podía haber tanta recaudación ou menos recaudación, entonces agora estanos sacando porcentualmente aquilo que teóricamente se deu de máis. O sea que eso está reducido, por tanto, a aportación do Estado está reducida. A aportación da Xunta tamén se vai reducindo. Non solamente se vai reducindo a aportación da Xunta, senón que cada vez están metendo máis responsabilidade e máis gasto aos concellos. O que se nos ven ahora derivado de todo isto, das praias, da atención á ocioteca, para moitas cousas, moitos servizos que podían ter responsabilidade directa da Xunta, están pasando aos concellos, e iso vai levar a ter que gastar máis e ocuparse máis desde o concello. Nosotros non subimos os impostos. Hai moitas formas, porque dice o señor Mario, dice, claro, que ahora vese que a veciñanza está soportando a falta de investimento, e a verdad, en certo modo, ten toda a razón. A falta de investimento tanto do Estado como da Xunta. Pero nosotros, no que é nos impostos, subiron, sí, o ano pasado, por exemplo, aqueles que dependen da subida do IPC, o tanto por cent que corresponde, non? O ano pasado, bueno, o ano 19, este ano aínda non se aplicaron subas porque esperemos que ahora cando teñamos que facer o pleno das tasas dos precios públicos e dos impostos, o fagamos no mes de novembro, entón trataremos de aplicar a racionar e ver cual é a mellor medida para que os veciños poidan seguir contando co servicio e ao mesmo tempo que non exista un problema impositivo grande. Pero eso xa o faremos no mes de novembro. Hai outras cousas que poden subir aparentemente ao que é a recaudación por impostos e non é derivada dunha suba. Pode ser porque hai moita máis actividade. Este ano consideramos que vai haber, e xa está vendo en Burela, agora mismo estase traballando en dúas cuestións que son importantes, bueno, en un comercio grande que se está instalando alí na zona do Perdouro. Hai outras obras que xa sabemos que se están facendo e outras que se van a facer, importantes tamén no noso concello. Hai actividade, por tanto, en cuestións de petición de obra, o cal que leva consigo un incremento da recaudación, pois, derivada de aí. Quero dicir que ás veces hai máis actividade, porque existe máis veciñanza, porque increméntase, pois, certas cuestións, non é porque se suba, senón é porque hai máis actividade, e esa actividade trae consigo, pois, maior recaudación. Bueno, eu escoito con atención todo o que vostedes indican, pero evidentemente no seu conxunto pensamos que son agora mismo uns bos orzamentos para Burela. Eu solicito tamén a súa interese en poder aprobalos por unanimidade, tratar, pois, de acoller aquelo que seña, pois, máis, bueno, pois, ir a pouco, a ver como tamén podemos modificar en algunha partida. para atender cuestións que sexan necesarias. Vamos ir a vendo como evoluciona todo isto da cuestión da sanitaria do coronavirus e tamén, pois, bueno, poder axudar a recuperación integral de todo o comercio, as oportunidades laborais para o noso concello, estar aí preparados para traballar todos con responsabilidade e ánimo para intentar, de alguma maneira, que Burela se vexa beneficiada con todo o que está ocorrendo, pero por lo menos a tratar de buscar o mellor xeito para seguir avanzando. Penso que son, desde logo, unhos orzamentos solidarios que intentan atender a todo o mundo. Así que, sin máis, vamos a proceder á votación destos orzamentos do ano 2020. Votos a favor? Seis votos a favor. Votos en contra? Catro votos en contra. Abstencións. Tres abstencións. Queda aprobado por maioría simple. Queda aprobado entón este orzamento. Ben, pois moitas gracias, señor Rouco, xa iremos vendo e andando. O seguinte punto é o recoñecemento extraxudicial de créditos. Ten que ler usted algunha cosa, señor secretario? O ditame. Perdón. Teño que ler o ditame da comisión informativa. A parte dispositiva. Primeiro, aprobar o recoñecemento extrajudicial de créditos polos gastos durante o exercicio 2019, correspondente cas facturas e liquidacións que a continuación se relacionan. Liquidación agua en alta, correspondente a setembro de outubro do 19, 45.897,36 euros, na partida 161.467. Liquidación agua en alta, correspondente a novembro decembro 19, 42.971,58 euros, correspondente á partida 161.467. O número de factura B 2019 49, que ascende a 84,20 euros, correspondente á partida 323 22 6 99. O número de factura B 2019 50, que ascende a 20,50 euros, correspondente á partida 323 22 6 99. A liquidación 845 corresponde ao segundo trimestre de 2019 de Xantar na Casa, que corresponde á partida 831 450. A liquidación correspondente ao terceiro trimestre de 2019 de Xantar na Casa, que ascende a 2.197,77, da mesma partida 231.450. Segundo, aplicar ao cargo vigente do Orzamento Xeral do Concello de Burela para o exercicio 2020 os correspondentes créditos con cargos, aplicacións e bolsas de vinculación seguintes. Partida 161.467, bolsa 015, importe 88.868,94. Partida 323 22 6 99, bolsa 030, importe 104,70. Partida 231.450, bolsa 022, importe 4.348,68, por un total de 93.322,32 euros. Por terceiro punto, dar conta do presente acordo aos servicios de intervención e tesorería a efectos de que se proceda á súa contabilización e pagamento con cargo ás partidas orzamentarias sinaladas. Ben, pois moitas gracias. Isto xa foi comentado outro día na comisión informativa. É certo que, bueno, pois a derivada de ou ben que chegaron tarde as facturas, ou ben que chegaron cando non había o suficiente caudal económico para poder acollelas, ou por outras circunstancias, pero realmente estas facturas xa teñen chegado outras ocasións tarde, no aspecto formal, porque non chegaban a 31 de decembro, chegaban posteriormente, pero evidentemente hai que facer o pago porque todas elas están xustificadas e realmente pois, é así. Eu non sei se queren comentar algo, pero é unha cuestión, pois, bueno, máis ben trivial e derivada da presentación das facturas. Señor don Mario. Ben, sí, eu, bueno, primeiro de todo agradecer á interventora que eu preguntei na comisión informativa. A que se debía, bueno, dúas das facturas, porque non millou o concepto, pero rapidamente, pois ese mismo día mo puido responder, entón agradecerlle iso. E logo entendemos que hai algunhas das facturas que xa se ve na data de rexistro que chegaron fora da anualidade, hai outras dúas que non. Limos o informe de intervención que vai na liña un pouco dos que xa temos visto, non é tan duro como outras veces, e recordarlles iso, que hai que ser, ao mellor hai que ser máis rigurosos no gasto para que non queden bolsas e partidas orzamentarias sin crédito suficiente para que non haxa que facer ese tipo de aplicacións, no caso, polo que veixo das dúas últimas facturas, entón por iso nós ímonos abster. Ben, moitas gracias. Don Manuel. Sí, señor alcalde, moitas gracias. Antes de nada, é curioso o que entende vostede por crise socioeconómica. É moi curioso, eh? O sea que nunha crise socioeconómica vai haber máis actividade en tempos normais ou de bonanza. É curioso. Bueno, indo a este punto, dende o Grupo Municipal Popular estamos totalmente de acordo con que se paguen as débedas que teña o Concello con outras entidades, órganos, autónomos, pymes, etc. En tempo e forma e non se dilaten. Por exemplo, tal e como sucedeu no pleno ordinario, creo, ou foi extraordinario de principios de xaneiro, no que había débedas con algunha empresa por parte do Concello que tiña unhas facturas impagadas por máis dun ano. Así que, nese sentido, nós estamos totalmente de acordo con que se pague. Moitas gracias. Bueno, ben, pois entonces xa procedemos á votación. Votos a favor logo do recoñecemento extrajudicial, votos a favor. Votos en contra? Abstencións? Bien, perfecto. Bueno, pois entón queda aprobada o recoñecemento extrajudicial. Bueno, o punto seguinte é derivado das subvencións solicitadas a outras administracións, que realmente pois, é o plan único, aprobar o plan único que se propón hoxe para poder levar adiante neste ano 2020. Señor secretario. Procedo a ler igualmente a parte dispositiva do ditame da comisión informativa correspondente. Primeiro, participar no Plan Provincial Único de Cooperación cos Concellos 2020 da Diputación de Lugo, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega asignada a este Concello aos seguintes obxectos. Investimentos, investimento e rehabilitación de firme e renovación de instalacións urbanas na rúa Río Cobo. O custo da obra son 75.039,42 euros, do cual a aportación da Diputación son 67.404,42 euros. Reconstrución de aceras na rúa de Castelao, avenida Cadeo Pardiñas, co custo da obra son 20.779,27 euros, financiada integralmente coa achega da Diputación Provincial. Rehabilitación de firmes na rúa Celso Emilio Ferreiro, o custo da obra son 24.020,21 euros, e tamén financiada exclusivamente coa achega da Diputación Provincial. O total de investimentos ascenden a 119.888,90, do que achega da Diputación Provincial son 112.203,90. O programa SAF, a achega da Diputación son 40.000 euros e a aportación do Concello, cero. O programa de fomento do emprego, de emprego 2020, que achega da Diputación 86.885,92 euros, que supoñen o total do programa. O programa de actividades culturais composta por a Sexta Feira do Libro, a achega da Diputación Provincial de 4.800 euros, que tamén representa o custo total, o cuarto certame internacional de pintura mural a Marte Murela 2020, a achega da Diputación Provincial son 14.200 euros, tamén representa o custo total da actividade, e o total destinado a actividades culturais representa 19.000 euros. O programa de actividades deportivas, composto por a cuarta carreira popular Burela Bonita, a aportación da Diputación son 3.300 euros, que tamén representa o total da actividade. O torneo Fútbol Sala Héroes do Orzán, a aportación da Diputación son 4.500 euros, que tamén representa o custo total da actividade. O quinto torneo Marosa Cup, A aportación da Diputación, 2.100 euros, tamén representa o total da actividade. O total destinado a actividades deportivas ascende a 9.900 euros. O programa Actuacións e Eventos Turísticos, composto por seis rutas, a aportación da Diputación 4.000 euros, tamén representa o total da actividade, e promoción turística de Burela, 2.000 euros, tamén representa o total da actividade. O total destinado a actuacións e eventos turísticos, 6.000 euros. O programa Administración Electrónica e Protección de Datos, composto exclusivamente do programa de Administración Electrónica 2020, a aportación da Diputación son 11.355,95, representando tamén o total do programa. O programa de Protección Civil, que ascende a 3.000 euros e que tamén representa o total do programa. O programa de gastos correntes COA 2019, que ascende á achegada da Diputación Provincial, 83.014 euros con 34 euros, representa tamén o custo total. Posteriormente, a parte dispositiva continúa con aprobar os proxectos e ou memorias valoradas das obras e ou os pregos das administracións incluídas na solicitud de participación e que se relacionan a continuación. Proxecto técnico de rehabilitación de firmes e renovación de instalacións urbanas na rúa Río Cobo, memoria valorada de reconstruccións de beirarrúas e proxecto técnico de rehabilitación de firmes. Terceiro, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten resolto ou en trámite todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias ou en trámites para conseguilo. Cuarto, comprometerse o Concello a incluír no orzamento municipal do 2020 os fondos necesarios para facer fronte ás achegas municipais indicadas con cargo ao plan único. Quinto, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención ou axuda doutras administracións públicas ou entidades privadas para o financiamento dos investimentos incluídos no plan único. Sexto, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención ou axuda doutras administracións públicas ou entidades privadas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan único e distintas de investimentos. E no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes doutras administracións, achégase detalle de cada unha delas, acreditándose que a súa suma non supera o 100% do custo. Sétimo, autorizar a Diputación de Lugo a ter as certificacións da Axencia Estatal da Administración Tributaria, Facenda Autonómica, Diputación de Lugo e da Tesorería da Seguridade Social, nas que se acredite que o Concello está corrente das súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social, así como coa Diputación de Lugo. Oitavo, facultar expresamente á Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e os correspondentes expedientes. Ah, pois moitas gracias. Bueno, realmente esta proposta, esta última proposta do Plan Único, ten fundamentalmente algún cambio porque tiñamos previsto facer investimentos a seguimento da Rosalía de Castro, xa está o proxecto máis ou menos rematado, era a nosa intención continualo, pero apareceu, xa digo, unha urxencia que penso que hai que actuar rapidamente na rúa Río Cobo por cuestións derivadas de moitas averías de abastecemento de auga, cousa importante, así que optamos por facer esta nova obra. Tamén había unha aportación, hai un cambio tamén que se nota, que era unha aportación que facía o Concello para efectuar estas obras de unhas aproximadamente 23.000 euros, e agora reducíronse a 9.500. Que esta parte desos 23.000 van para aproveitar un remanente de obra que é da Diputación, do Plan Único do ano pasado, para asfaltados, e tamén parte se vai levar ao que decía antes don Mario hacia sumidoiros e poder aproveitar para facer algunha obra deste tipo. Outra cuestión que se modificou foi dos 35.000 do SAF pasalos a 40.000, e outra cuestión notoria, o resto prácticamente non cambia, en programa de actividades deportivas, en fomento de emprego, en programas de actividades culturais, programas de actividades turísticas, todo esto prácticamente non cambia, e sí que o que era o coste maior da obra de Rosalía de Castro acumulouse para o COVID-19, para facernos fronte de problemas que puderan derivar de aí. Bueno, teño que dicir que este foi unha aportación compartida do bloque máis nosotros, donde decidimos, basicamente, pues, bueno, elaborar esta última proposta. Foi un entendemento, penso que ben, no aspecto de que, bueno, é certo que nosotros tiñamos 35.000 no plano do SAF porque contábamos xa daquela, de alguma maneira, implicar a cuestión da liquidación e facernos cargo tamén de parte desa liquidación para axudar ao SAR. Pero, bueno, desta maneira tampouco vai mal, dado que hai xa unha garantía de poder ofrecer un servicio cara a moitas a cuestión do programa deste tipo, porque, ademais, estos 83.000 euros, por unha última carta que chegou da Diputación, non somente se poden empregar para cuestións sanitarias, senón que pode ir enfocada a cuestión de empresarial, de alguna maneira, pode ser levada para turismo ou pode ser para cuestións de fomento de emprego. O sea que hai posibilidades aí que xa iremos vendo e avanzando a medida que vayan aparecendo a problemática e ver onde podamos actuar. Por tanto, isto que é froito do consenso, tamén era parte do que pedía, do que sale aquí tamén pedía o señor Rouco no seu momento, pero evidentemente a parte final temos que dicir que foi unha cuestión consensuada entre o bloque e nosotros para poder aportar este novo proxecto programa para o Plan Único deste ano. Don Mario? Ben, sí, un pouco nesa liña. É certo que este debate un pouco xa se iniciou no pleno do 30 de abril, no que se presentaba outro proxecto de outro programa para o Plan Único. Nese momento nós creíamos que non se un pouco que non era compatible coa realidade que estábamos vivindo no medio da pandemia e os gastos a realizar, que se parecían moito aos dos anos anteriores, sin ter en cuenta a propia crise do COVID. E creemos que neste momento, entre de obras de máis necesidade, máis urxencia, pero menos custe, e con ese custe que se aforra un pouco nos investimentos, e así o permiten as bases de execución do plan único, pois pódese aumentar as partidas de SAF e de COVID-19, un pouco nesa liña. Creemos que ahora mesmo o plan único tal como se presenta e tal como fixemos nosas achegas é máis acorde coas necesidades das reais da veciñanza e da vila, incluso vai un pouco no sentido do que o Grupo Popular tamén expresaba no pleno do pasado 30 de abril. Entón creo que os grupos podemos transmitir unha sensación de madurez política aprobando este acordo para o plan único que vai ser incluído nos orzamentos. Creemos que é positivo para toda a veciñanza e creemos que o noso voto vai ser a favor. Moitas gracias. Don Manuel. Sí, señor alcalde, moitas gracias. Nesta ocasión, quen vai expoñer a postura do Grupo Municipal Popular será a señora Oroza. Señora Oroza. Giovanna, sí. Gracias, señor alcalde. No anterior pleno que se debateu esta proposta, vostede retirouno para intentar chegar a un consenso cos outros grupos políticos desta corporación. Gústanos ver que comprendeu que xa non ten a maioría e que chegou a un acordo co BNG. Digo isto porque na única reunión que tivo con este grupo, dende ese pleno, vostede manifestoulle ao noso portavoz que non ía modificar a súa proposta do plan único. Como xa dixen antes, parécenos ben e normal, tendo en conta a distribución dos membros da corporación actual. Esperamos que en algún momento no que queda de mandato intente negociar con este grupo algún punto. Entrando a valorar esta nova proposta que traen hoxe a pleno, parécenos mellor que a anterior. As tres partidas que inclúen en investimentos creemos que son necesarias e beneficiosas para o pobo. Sen embargo, como xa plantexamos na nosa proposta, incluiríamos o arranxo ou sustitución do valado do campo de fútbol de herba artificial da Marosa, que xa no pleno do 6 de marzo deste ano, a unha pregunta deste grupo, vostede mesmo recoñeceu que empezaba a ser perigoso. Pero para vostedes non deben ser unha prioridade os nenos e nenas que alí adestran e xogan, porque non está incluído nin nos presupostos nin no plan único. Ademais disto, na obra que se vai levar a cabo na Rúa do Cobo, gustaríanos que se houbera incluído unha rede de saneamento separativa. Vostedes afirmaron que en todas as obras de envergadura levadas a cabo nas rúas se aproveitaría para facer a separación da rede de residuais da de pluviais e non entendemos a discriminación levada a cabo con esta zona da Vila do Medio. Gracias. Moi ben. Bueno, vamos a ver a cuestión de contar con vostedes. Nosotros estamos abertos aquí, eu tuve unha conversa co portavoz. Non dixen radicalmente que xa non se podía mover. Daquela é certo que tiñamos previsto facer a Rosalía de Castro e tamén é certo que apareceu a necesidade de actuar en Río Cobo. Teño que dicir unha cousa a favor do Bloque. O Bloque foi quen de facer estas suxerencias, sin que eu lle mandase, oiga, vamos a ver, no, foi el quen de facer estas suxerencias. Por tanto, veu que as suxerencias e realmente despois, unha vez que as trouxo, estuvemos traballando nelas, porque houbo, pues bueno, houbo que, pa que quedara isto definitivo ben asentado, estuvemos tratando varias veces. Non foi solamente unha sola reunión. O sea, quero dicir que eu contamos con todo o mundo, pero tamén hai que ter certa iniciativa. Se hai interés en facer as cousas, pois evidentemente nótase, neste caso, notouse que lle vou facer. Que noutras podemos ir a conversar, bueno, pero hai que virse por aquí. Unha última conversa que tuve unha ocasión con Manuel aquí no despacho, a frase final que me dixo, además acórdome perfectamente, dixo, non se fíe de min. Dixen, cojonudo, pois non me vou fiar. Entón, claro, pois eso tamén motiva certas cuestións. Porque se non hai confianza, xa me dirá. Pero bueno, aínda estamos a tempo, aínda estamos a un ano da legislatura, aínda queda tempo para participar e colaborar, se se quere. Vamos a ver, esta obra de Río Cobo está valorada en uns 70 e pico mil euros, hai que sacar a licitación, vamos a ver si podemos, porque é certo, nosotros sempre que facemos unha obra donde haxa que mudar as canalizacións, facemos os separativos, porque é normal. Eso é casi unha necesidade obrigada por o medio ambiente, por moitas cousas, non? Aquí en Río Cobo vamos a tratar, a ver cando se faga a obra, si é posible, porque agora ven todo determinado pola urxencia da canalización da auga. É unha urxencia porque está reventando constantemente, casi todas as semanas, por un punto ou por outro. O máis urxente, por tanto, sería solucionar ese problema. Pero, unha vez que nos poñamos a obra, veremos, unha vez que saca ao descoberto tanto unha canalización como a outra, miraremos a ver como é posible de poder separalas. Xa veremos, eso vai un pouco no orzamento, xa se verá como se pode rematar. O resto, pois, con respecto ás obras do campo de fútbol, estamos de acordo, como non vamos a estar de acordo que o que é o perímetro do campo de herba, o que é o peche está totalmente fastidiado, eso é así. Pero temos que buscar a maneira de sacar de algún lugar o suficiente, se pode ser a través dunha subvención, dunha petición, ou pode ser de suba de remanentes, bueno, xa se verá a ver como se acomete, pero evidentemente agora mismo hai unha obra tamén moi urxente que é o arreglo e o amaño e a construcción dunha nova grada, máis que nada porque é onde están postos os vestiarios e hai que procurar atender. Bueno, pois entre unha cosa a outra non vamos a descuidar ningún tema, pero tamén hai que ver de dar preferencia e sobre todo ver de onde sacamos o caudal económico. Ben, eu penso que agora mismo este plan único responde un pouco ás necesidades de obras e de necesidades de servicios e tamén a cuestión derivada da pandemia. No seu conxunto, penso que está mellorada e penso que tamén é unha boa xestión, unha boa xestión para poder incorporala a todo o conxunto das vecinanzas para este ano. Se queren intervenir de novo, don Mario. Sí. Simplemente aclarar unha cousa, dicir que cando procedíamos ás conversas para a nova proposta do Plan Único, nós dicíamos que hasta era posible meter a obra que plantexaba na anterior emenda que facía o Partido Popular do campo da Marosa, pero o que se nos dixo é que non estaba orzamento, as bases da convocatoria do Plan Único dicen que ten que haber, perdón, orzamento non, ten que haber un proxecto ou unha memoria valorada, e non era o caso, entón nós por iso pois non se daba, o sea, e por iso antes na intervención anterior sobre os orzamentos dicíamos que era bo dotar da oficina técnica de proxectos redactados para cando se poidan facer obras, igual que para o caso da grada ou todas as obras que poida haber por aí, pola vila para levalas a cabo cando podo meter no plan único nos orzamentos, simplemente iso. Gracias. Don Manuel, oh, perdón, Giovanna. Señora Giovanna. Sí. Gracias. Bueno, nós as suxerencias que presentamos xa fixemos no anterior pleno. Pensamos que o responsable de chegar a acordos é vostede, non nós, pero bueno, a verdade é que nos gusta que teña en consideración as nosas achegas e gustaríanos que se realizaran. Nada máis, o noso sentido de voto será a abstención. E grazas. Vale, pois moi ben, entón xa, sin máis,. Pois vamos a proceder á votación. Votos a favor desta proposta do Plan Único para o ano 2020? Abstencións? Da Manuel. Abstense ahora. Ben, perfecto. Nove votos a favor e 4 abstencións. Perfecto, pois ben, pois moitas gracias. Pasamos, queda logo aprobado o plan único. E pasamos ao seguinte punto, que é dereito de acceso á información pública. Señor secretario, este está sin... Este non teño dictamen. Eso temos sí que aprobar, xa o falamos outro día nas comisións informativas. Dous puntos hai que incorporalos agora. E, perdón, quere falar Carmela? Sí. Hola, mira, coméntanme que no punto 3 non se viu claramente o meu voto a favor e quero que conste en acta o meu voto a favor na modificación, vale? Ah, bueno, vale. Bueno, hai que procurar, bueno, de alguma maneira que se nos vexa ben o obxecto da votación para que non existan dúbidas. Pero bueno, ben, gracias. Digo eu que os puntos, este da dereito de información pública máis o da declaración institucional sobre a defensa da factoría de aluminio a aluminio, bueno, da Alcoa, pois, bueno, non teñen dictamen, por tanto, debemos de aprobar a inclusión agora na orden do día. Eu penso que outro día se falou nas comisións informativas, estábamos todos de acordo en incluílos a estos dous puntos e, basicamente, votamos para incluílos. Votos a favor de incluir estos dous puntos na orden do día. Ben, perfecto. Entón, pois, bueno, pois vai por... Vamos a incluílos. O primeiro é o expediente Dereito de Acceso á Información Pública. Houbo unha petición por parte da empresa FCC para que pediu información sobre asuntos que considera que debe de enterarse no aspecto do que foi a adxudicación da empresa Urbaser, que como foi, bueno, pois, o que lle preocupa a él. Bueno, pois nosotros vamos a propoñer que lle vamos dar esta información, vamos a chamalos para que poidan acudir aquí ao Concello e visualizar aquela información que se solicita. Por tanto, non sei se queren comentar algo sobre esto, don Mario. Sí, ben, nós está a reclamación xa, a solicitude de información está ben argumentada e clara, está ben fundamentada en dereito, e nós estamos de acordo con que se lles ofreza a información, e bueno, vemos que son as coletazos aínda do desastre que vén sendo a xestión do lixo e a súa contratación desde épocas inmemorais, casi desde 2001, cando empezou casi este camiño polo deserto e cando a contratación da xestión e recollida de lixo, bueno, vemos que aínda acaban as últimas consecuencias con isto, non? Vale, gracias don Manuel. Sí, gracias, señor alcalde. Sí que me dixen que non se fía de min, eh? Pero, a garantía deso é a súa palabra, non? Ya. Non vou desvelar eu os mensaxes tan agarimosos que me manda cando vostede se enfada. Non os vou a desvelar eu. No tocante ao que acaba de dicir o señor voceiro do Grupo Nacionalista, do Bloque Nacionalista Galego, bueno, o desastre de xestión da recollida de lixo é certo. Lémbrolle que vostede tivo encima da mesa a municipalización do servicio. Lémbrolle, nada máis. Non toco máis o tema. A pesares das nosas advertencias nos plenos do 30 de abril e do 11 de maio, para que se tomaran todas as salvagardas para evitar que sucedera o que, moi probablemente, se vai a dar nas vindeiras semanas, só había que solicitar unha declaración expresa de que as empresas contratistas estaban de acordo coa celebración do pleno de adxudicación do contrato. Só había que facer iso. A pesar das manifestacións do señor Criado para favorecer que se procedera á contratación do servicio de recollida do lixo máis caro da historia de Burela nun contexto de crise económica, veu a dicir máis ou menos, non lembro literalmente, non teño aquí acta ahora mismo, pero veu a dicir que para sustentar o cambio de criterio no seu voto, que o grupo non quería favorecer o seu grupo á xudicialización da recollida do lixo. Máis ou menos veu a dicir iso. Non exactamente con estas palabras. Pois podemos comprobar que esta petición de información é precisamente o primeiro paso cara a iso. E moito nos tememos que non vai ser a última empresa que faga esta petición de información. Pero bueno, é o que hai. Non sería así por non avisar, pero sempre poden botarnos a culpa a nós, alguén a ten que levar. Nosotros xa lle lo advertimos, que isto iba a pasar. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, a mí dáme un pouco de pena escoitar a vostede. Que veña xa dicindo, eu espero que non teña ningunha relación ca FCC, pero que veña dicindo xa que van a traer, seguro, pois outras cousas posteriores, é preocupante. Xa é preocupante, señor Rouco. É certo. Tamén o Concello, dentro das súas posibilidades, vai tratar de defenderse de todo aquelo que houbera lugar, si é que o vai haber. Como usted está moi seguro, parece ser que fai de portador preocupante de que xa vai, sabe que o que vai a suceder, pois vou dicir unha cousa. Nosotros non temos ningún interés en que sexa unha empresa ou que sexa outra. Nosotros temos interés en que Burela se vexa limpa e adecuadamente ben feita e realmente que poidas presumir ao salir á rúa de unha limpeza extraordinaria. Ese é o único interés que temos nosotros. Fixemos todo canto fixemos, de acordo coa normativa, ca lei, e ca cuestión de oportunidades, e déuselle a salida a unha licitación que a todas luces estaba ben levada, porque o que están negando, xa é preocupante, esa negatividade, como do cambio climático que fan outros, están negando pois a evidencia e o recoñecemento dos profesionales que son funcionarios o que están traballando e realmente sacan unha conclusión que eles son obxectivamente independentes. E ustedes non, ustedes parece que non somos independentes. É preocupante que a través destas cuestións, ademais parece que está como orgulloso de que veña alguén a poñer paus na roda, co único propósito de que isto se enrolle, non chegue para avante, non avance, pero realmente ustedes, ou quen sexa, quen realmente preocupa é o pobo de Burela, a quen perxudica vai ser o pobo de Burela. O pobo de Burela poidera ser un servizo que fora recuperado polo Concello, poidera ser un servizo de empresa, pero o servicio é limpeza na súa integridade, tanto recollida de lixo como punto limpio, como recoller, a limpeza de praias, todo o que leva é fundamental para que os habitantes deste concello esteñan pois, contentos e seguros de que están recibindo un bon servizo de limpeza. E iso é o que nosotros queremos sacar para adiante, non hai outro interés. Eu non lle entendo porque agora mismo o país, a necesidade da limpeza, a pandemia, a cuestión sanitaria, recomendan, obrigan a ter un bon servizo de limpeza. E aquí parece ser que se un está contento, verdad, señor Rouco, de que alguén ande por detrás a ver que dice, igual non é a única, como si aquí o deporte nacional fose pois, poñer pegas a algo que queremos sacar para diante. É serio. Pero tamén lle digo unha cousa, o Concello de Burela xa está farto de todo isto, vai a tomar as medidas legais, xurídicas, si fan falta, e vámonos a defender, porque xa é demasiado que aquí pois, estalle culpando ao bloque que razonablemente sabe tomar decisións en firme e ten en conta o que é o interés xeral. E nosotros temos o interés xeral no noso cometido, non hai outro interés que no señor xeral. Por eso que, porque xa ten usted insinuado, a ver, porque teñen ustedes tanto interés en que salga esta empresa, <laughs> cando esa empresa saliu de unha mesa. O bon traballo dos técnicos é que eso xa é moi serio. Xa é moi serio. E agora que me veña usted de profeta, xa indicando o que vai a suceder pa semana que vén, eso sí que é preocupante. É moi preocupante. E iso, digo yo, con toda sinceridade. É preocupante. Bueno, xa veremos a ver que sucede. Nosotros, como somos democráticos e queremos facer as cousas con toda a transparencia, pero aquí non se fixo outra cosa desde que estamos nosotros no equipo do goberno. Con total transparencia, sexa unha cousa, sexa outra. Pero aquí faise transparencia, non como en outras ocasións, eh? Que aquí no Concello de Burela ás veces había transparencia. Cuberta por un túpido velo mouro. E eso nosotros non nos levamos para diante. Nosotros fixemos sempre e vamos a facer todo pensando no interés xeral e na transparencia e na democracia. E hai aquí alguén que parece que isto non o entende con facilidade. Por tanto, nosotros agora vamos a votar que esta xente poida a vir a informarse empregando os canles correspondentes o que debe de facer. E non hai outra. Don Mario, quere volver a falar? Sí. Ahora, primeiro de nada, señor alcalde, levámoslo moi ben, non vamos a estropear este pleno, que de momento iba bastante ben, non vamos a purizar, a pesar dos comentarios que cada grupo está no seu dereito de facer. De momento hasta ahora está levámoslo moi ben os tres grupos, non vamos a alporizarnos demasiado, aunque non lle falte parte de razón. Logo, por alusións, vostede díceme que a municipalización estuvo encima da mesa, mire, a recuperación do servicio estuvo tan cerca como estuve eu de morrer de fame. Desde logo, o BNG non sei se se me escoita. Sí, ben, é claro. Sí. Bueno, repito o que dixen, dixen que a municipalización estivo tan cerca de producirse, tan riba da mesa como estuven eu cerca, estou cerca de morrer de fame. Non, do BNG o que non facemos é aceptar leccións de servizos públicos e de recuperación de servizos do Partido Popular, porque é o entramado legal que creou o Partido Popular o que protexe este tipo de servicios, este tipo de concesións. Así que nós o que fixemos no anterior pleno do día 11 de maio foi seguir as indicacións do informe secretaría que informaba que o máis probable era que facendo o contrario do que fixemos sí que se puidese levar adiante un recurso que rematara por conceder igualmente o servicio ao Urbaser e concederlle unha indemnización. Aquí o que se fai é unha pedida de unha solicitude de información na que nós non nos negamos, pero creemos que nós o que fixemos foi seguir un pouco as indicacións que se nos enviaban dende os técnicos municipais, que este para nós están facendo un gran traballo, a pesar das correccións que poida haber nas actas, están a levar a cabo o seu traballo con honestidade e transparencia, non? Nada máis, non deixámoslo aí. Moitas gracias, don Manuel. Moitas gracias, señor alcalde. Señor Pillado, lamento que interpretara vostede como unha lección o que dixen, o que expresei libremente, nada máis lonxe da realidade. Nós non somos quen de darlle leccións a ninguén. Pero, bueno, o feito está aí. Verdad? Vostedes saberán. E no tocante ao que dixo o señor alcalde, o de que parecía que nos sentíamos orgullosos de todo isto, bueno, iso é unha percepción súa. O que sí non é unha percepción, senón unha realidade, señor alcalde, cando fala do tema da transparencia, hai que ter valor, eh? Hai que ter valor. Convido a calquer veciño ou veciña de Burela a que acuda ao portal de transparencia a día de hoxe. A día de hoxe. Ou se queren mañá pola mañá a primeira hora. Que revisen as actas das xuntas de goberno local dende verán do ano pasado ata principios deste ano. A ver cantas hai. Xuntas de goberno local, como non sei se os veciños e veciñas de Burela saben, celébranse cada 15 días aproximadamente, se non me lembro mal. A ver cantas hai, eh? E que revisen a cantidade de actas de plenos que hai dende o verán pasado ata prácticamente xaneiro, decembro ou así, a ver cantas actas de plenos hai. Entonces, falar de transparencia, bueno, oye, é libre vostede de expresar o que queira, de que concatenar, como fai moitas veces, palabras unha detrás doutra, para parecer que dice algo, pero o certo é que as cousas non son como vostede di. E para sexan como vostede di, tenas que demostrar que eu dixen nalgunha ocasión. Menos boas palabras, neste caso comigo non ten tan boas palabras, vostede saberá por qué, non é tan agarimoso, ten unhas pequenas caricias me dá de vez en cuando, así, uns intentando descalificarme con eses adxectivos que ten vostede cara a min, cousa que eu nunca fixen con vostede. Pero, bueno, vostede saberá, vostede é o alcalde de Burela, vostede é o exemplo que está a dar. E menos boas palabras, como digo, e máis feitos, señor alcalde. Porque lémbrolle un eslogan que había na precampaña electoral do querido compañeiro de corporación, o señor Pillado. Bueno, non sei se o fixo el, se o fixo alguén do seu entorno, non sei se se lembra vostede que o intentaban caricaturizar daquela, nuns pasquíns que había, non sei se se lembra, había unha foto súa e máis un bocadiño destes no que rezaba a frase do que dixen nada fixen. Non sei se se lembra. Pois eso, menos palabras e máis feitos, señor alcalde. Moitas gracias, de todas formas. Moi ben. Do que dixen nada fixen. <laughs> Ai, señor Manuel, señor Manuel. <clears throat> Usted sí que do que dixen nada fixen. Bueno, a cuestión non vamos a continuar, vamos a facilitar que estes señores veñan aquí, miren aquilo que teñen solicitado, e nada máis, xa veremos como evoluciona isto, xa veremos como evoluciona. E entón, pois nada, vamos a votar, votos a favor de Perdón. Ah, sobre as votacións, está habendo bastante caos nas votacións, a ver se votamos máis lento para que poda contar ben os votos. En todo caso, se revisadas as grabacións non hai votación ou quedará como abstención ou como ausente no momento da votación. Vale, as personas que non emitiron voto. Simplemente aclarar este punto. Vale, entón. Bueno, pois vamos a asegurar os votos con a aproximación á cámara do dedo que corresponde. Vamos allá. Votos a favor de facilitar a información. Por unanimidade. Está ben, non? Perfecto, pois moitas grazas. O seguinte punto é unha declaración institucional que vamos a presentala como unha proposta da alcaldía, pero bueno, que estamos todos en consonancia, xa se sabe a problemática que está habendo ahora no traballo en xeral, pero en particular na factoría de Alcoa, donde, bueno, todo indica que queren facer unha parada de actividade coa consecuencia que trae, pois, da empregabilidade, porque hai moita xente afectada. O outro día tivemos nunha reunión da Mancomunidade donde, por unanimidade, pois, decidimos facer unha plantexamento institucional da Mancomunidade, e nosotros traemos hoxe aquí esta proposta. O señor Pillado máis eu formamos parte da Mancomunidade representando o Concello de Burela, tamén aportamos, opinamos, para que se consensuara unhas medidas que, bueno, esperemos que den resultado, que son unha serie de peticións. Si quere, si ten o documento para lembrar as tres, os cuatro cuestións finais, si quere o señor secretario, se ten aí o documento máis que nada para lembrar cuáles foron os puntos de consenso que se colleron outro día na Mancomunidade e ese é o que traemos hoxe aquí como esta proposta para tamén solidariamente o Concello de Burela cos tres grupos implicados, pois poder compartir e apoiar este manifesto. Lamento o incordio que pode supoñer, pero é necesario ratificar tamén a inclusión deste punto na orde do día. Sí, ratificamos o anterior, pero non este. Ah, pois vai este, pensei que iban os dous xa o 5 e o 6. Bueno, pois ratificamos na orden do día tamén este punto, si vemos, votámoslo. Venga, pois votos a favor de incluir esta orden do día. Ben, perfecto. Non estamos todos. Por unanimidade. Bien. E, bueno, xa comentei, entón, pois, bueno, ler solamente eso que é o que se solicita, non? Leo a declaración institucional que se propón, o que é a parte de non dispositiva neste caso, pero sí o que se presenta como exixencias. Sí. A multinacional Alcoa, é dicir, é por iso que o Pleno Corporativo do Concello de Burela expresa de forma unánime, está na proposta da alcaldía, pero evidentemente depende da votación, o noso compromiso coa factoría de aluminio de San Cibrao e co emprego que polo tanto exixe. A multinacional Alcoa abandone o plan de desmantelamento da factoría de aluminio e rectifique no proceso de parada de cubas electrolíticas. Se convoque de forma urxente a mesa multilateral de Alcoa San Cibrao, composta polo Goberno de España, Xunta de Galicia, Multinacional Alcoa, Comité de Empresa e sindicatos con representación, para avanzar nunha solución definitiva para a factoría. Que o Goberno de España, no marco das súas competencias, aprobe con carácter urxente unha tarifa eléctrica que recolla o contido das alegacións presentadas na tramitación do Estatuto de Electrointensivas, que garanta un prezo estable e competitivo e consolide os empregos na multinacional Alcoa e auxiliares. A Xunta de Galicia, no marco das súas competencias exclusivas en industria, incentive a renovación e mellora da planta e dos seus procesos industriais, tanto en materia medioambiental como novas tecnoloxías con entes como IGAPE. No caso de que as anteriores medidas non sexan suficientes para garantir a continuidade da actividade dos postos de traballo tanto en Alcoa como nas empresas auxiliares, o Goberno do Estado estude a intervención da empresa. Se retome por parte do Goberno do Estado a necesidade de autorización administrativa previa para tramitar os ERES, de forma que se fixe o obxectivo na garantía do emprego. Por último, queremos expresar o noso apoio unánime a todas as traballadoras e traballadores de Alcoa San Cibrao nestes momentos tan difíciles. Ben, pois moitas gracias. Basicamente eso xa foi o que falamos outro día. Pois, sinceramente, pois, aprobámoslo e asinámoslo os tres portavoces si les parece. Vale, entonces aprobámoslo, sacamos a señor secretario. Sí, é unha proposta da alcaldía, polo tanto, pode ser por asentimento, pero entendo que a votación sempre queda máis clara. Vale, pois venga, votamos logo a favor. Ben, pois vai por unanimidade. Vale, pois moi ben, pois moitas grazas. Pois os seguintes puntos, o 10, o 11 e o 12 son de dación de conta, que esa xa foi información que se lles pasou. E xa pasamos as mocións. Proposta de resolución, moción sobre a derogación da Lei Montoro. Este é do BNG, por tanto, do Mario, cando queira. Sí, ben. Bueno, esta moción xa a presentamos, xa a registramos para o pleno do día 30, pero por motivos un pouco organizativos ese pleno considerouse extraordinario, non puidemos defender, entón seguimos defendendo a mesma porque creemos que, aínda que xa se avanzou no que é a pandemia, nos atopamos na fase 2 a punto de pasar seguramente á fase 3, pero bueno, creemos que é positivo lograr este obxectivo da derogación da Lei Montoro. Do que se trataría de que os remanentes dos concellos queden a disposición dos mesmos para poder destinalos, neste caso, para facer fronte á crise que xa estamos padecendo, que se nos aveciña. E creemos que no caso do Concello de Burela é moi positivo porque sí que, como acaba de describir o que describiu o alcalde no debate sobre os orzamentos, hai un remanente de 3,7 millóns de euros, e se servirían de moito, e queremos recordar que a Lei Montoro ou a Lei de Estabilidade Presupostaria e Sostibilidade Financeira, o que van a decir é que só se pode utilizar o remanente para pagar débeda e logo para algún tipo de inversións baixo condicións moi estrictas Entón, realmente é como se non tuveran, ou tendo o Concello de Burela cero en deuda, e tendo unha remanente é como se non o puidéramos utilizar o Concello, e creemos que é positivo que eses cartos estean a disposición da veciñanza para as necesidades que durante este pleno, por exemplo, estivemos describindo, non? Aparte, creemos que é unha lei que ahora mesmo, dada a situación que hai actual nas tesourerías dos concellos, é totalmente inxusta para aqueles que cumpriron coa lei e cumpriron coa lei de gasto e teñen un remanente, porque realmente a un concello que pola xestión que fixera ou polo que fora non ten remanente, non lle importa o máis mínimo ao mellor que esta lei se derogue, pero aos concellos que sí que efectivamente, como no caso do Concello de Burela, ten un remanente, sí que creemos que é importante que se active este remanente e se poida botar man del, porque é un fondo de liquidez importante para facer frente á situación que se aveciña nos próximos meses e nos próximos anos, non? Paso, polo tanto, a ler o acordo, que é instar á Xunta de Galicia a dirixirse ao Goberno do Estado para exixir a derogación da Lei de Estabilidade Orzamentaria e Sostibilidade Financeira, Lei Orgánica de 2/2012 de 27 de abril, nesta situación de grave crise, para que deste xeito se poidan destinar os recursos dos concellos a políticas activas de emprego, solidaridade e reactivación económica. Nada máis. Ah, pois moitas gracias, don Manuel. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Dende o Grupo Municipal Popular non nos imos opoñer a esta moción. Temos que, tal e como tamén solicitan públicamente alcaldes e alcaldesas do noso partido, que se permita habilitar ese orzamento, todo ou en parte, que agora mesmo por motivos de estabilidade non se podía usar. Nada máis. Moitas gracias. Ben, gracias. A ver, nosotros estamos de acordo co que se solicita aquí. É certo que estase a traballar agora desde a FEGAMP e desde a FEMP para poder recuperar o remanente para ser empregado en diversas cuestións. Había moitas delas que solicitaban ampliar, por exemplo, as axudas do COVID ou para axudar esas empresas e os autónomos que sacalos de aquí, porque podía ser unha boa oportunidade. Falábase de que se iba a deixar subir pois, un 20%, un 30%, ao final non se acadou nada de momento, pero sí que o que é a cuestión esta da regra de gasto, da estabilidade financiera, de todo eso que condiciona, por lo menos deberá ser para nós que nos apliquen, de acordo, o sea, que se borre ahora mismo, pero se non, que o fagan por legislatura, por cada 4 anos, pois mira, pois hai unha forma de compensar en 4 anos unha cuestión, porque é certo que, como ben se explica aquí, limita a cuestión de débeda do 60%, que pode ser un 3%, se se supera eso, pois xa hai que facer un plan económico financieiro, e xa condiciona moito a cuestión económica dos concellos. Por tanto, cuanto antes se pudera evadir un deste tema e desta problemática, mellor. E se non, pois que o pagan como fan noutros lugares, por 4 anos para que dará tempo a facer as correccións correspondentes e non solamente ter un ano económico como referencia, porque eso é unha barbaridade. Por tanto, sí que estamos de acordo con esta moción, e nada, iremos a aprobaremos. Quere usted rematar, don Mario? Nada, simplemente agradecer a postura favorable á moción e a ver, esperar que esas conversas e negociacións que hai entre a FEGAMP, a FEMP, e o Estado e incluso a Xunta de Galicia, pois saian adiante e realmente se poida derogar esta lei e se pode botar man dos remanentes, porque nesta situación sí que se fan necesarios e nada máis. Moi ben, moitas gracias, don Manuel quere dicir algo? Ben, pois entonces procedemos á votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Está ben recollido? Sí, 9 votos a favor e 4 abstencións. Ben. A seguinte moción está presentada polo Grupo Popular e refiérese á mellora da seguridade vial e ao aumento das prazas de aparcadoiro nas inmediacións do cuartel da Garda Civil de Burela. Don Manuel. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Nesta ocasión, esta moción vai expoñer o señor Pardeiro. Perdón, señor Pardeiro. Javier. Pois don Javier, cando queira. Moi boas gracias, señor alcalde. Bueno, traemos esta moción a este pleno. En primeiro lugar, vou a proceder a ler, porque seguramente vostedes todos a teñan e a coñezan, pero toda a xente que nos está, todos os veciños que nos están vendo por internet ou que está seguindo este pleno, pois, para que teñan, bueno, constancia fidedigna do que nosotros traemos aquí hoxe, non? Bueno, para a mellora da seguridade pública e aumento das prazas do aparcoiro de Burela, nas inmediacións do cuartel da Garda Civil de Burela, sustentamos nesto, non? Os motivos son, segundo as conversas que mantivemos cos representantes dos efectivos do acuartelamento de Burela, tanto a seguridade pública como o aparcamento non só son francamente mellorables, senón que é imperiosa e necesaria dita mellora. Tanto polas familias dos axentes que viven no cuartel, que son moitos, como polos numerosos usuarios, non só de Burela. O cuartel de Burela acomete moitísimos trámites administrativos, non? Xan dos concellos que fan uso diario destas instalacións. Por todo isto, e tendo en conta as peticións formuladas polos profesionais da seguridade, propoñemos neste pleno que se adopten estos acordos, non? En primeiro lugar, o Concello de Burela dotará de polo menos 3 báculos máis coas súas respectivas luminarias e posterior conexión á rede pública do alumeado á beirarrúa de enfrente do cuartel, para mellorar a visibilidade nocturna no seu entorno da forma e xeito que establece a regulamentación vixente. O segundo punto é que o Concello de Burela executará canto menos un paso peonil elevado, preferentemente asfáltico, para que tanto o personal do cuartel como as súas familias, como dicíamos antes, o resto dos veciños e veciñas, non só de Burela, senón no resto das comarcas, que acoden a realizar trámites administrativos, poidan atravesar con total e absoluta seguridade. E un terceiro punto que tamén traemos, que o Concello de Burela realizará os trámites oportunos e executará a obra pertinente para dotar dun aparcadoiro en condicións, como existen noutros outros, como hai no casco urbano da nosa vila, nunha das fincas lindeiras ao cuartel, que teñen acceso directo á estrada que une Burela con San Román de Vilastrofe, segundo sexa máis factible, claro está, dotando así. Das suficientes prazas de aparcamento nunhas condicións óptimas de seguridade para uso de todas as personas que fan uso diario das instalacións do cuartel da Guardia Civil. Os puntos anteriores serán levados a cabo por parte do Concello nun prazo máximo de 6 meses a contar desde o día seguinte da súa aprobación, se procede, por parte deste pleno. Vale, moitas gracias. De Don nada. Mario? Ben, nós non dubidamos da idoneidade da moción, creemos que seguramente é unha demanda que hai, estamos de acordo con que se poida proceder ou se poida levar a cabo ese tipo de obras e melloras, pero o que nos fai entrar en dúbidas é se é conveniente que o Concello unilateralmente leve a cabo estas medidas. Estamos a falar do cuartel da Guardia Civil, que é dependente do Ministerio de Interior, entón nós entendemos que o Concello terá que ter, no marco das súas relacións coas demais administracións, terá que ter establecer un marco colaborativo, un convenio, ou chamémoslle como queiramos, para establecer en que condicións se levarían a cabo estas melloras, cales son todas as necesidades, estas ou mellor outras, que teñan o acuartelamento, e de algunha maneira compartir, ou, bueno, na medida en que seña posible ou seña máis xusto, os gastos e toda a tramitación e toda, digamos, implementación destas melloras. Por iso, como creemos que pode ser necesario, pero nos parece que ten que procederse de outra maneira, por iso nos imos abster. Moi ben, moitas gracias. <clears throat> Bueno, eu non sei onde sacaron vostedes <clears throat> esta petición, porque realmente nosotros estamos desde fai moito tempo con temas deste tipo. Xa tuvemos algunha petición, pero realmente quen debe de fundamentala e debe de presentala non é a través dunha moción. Nosotros aquí non vamos a decidir nada sobre isto, porque é outra cousa. Isto non, en primeiro lugar, é certo que se falou de un paso elevado, pero eso está na estrada da Diputación, por tanto, xa a primeira cuestión hai que falar ca Diputación, e ao mellor a ver se quere facela ela ou non, porque é unha cuestión de responsabilidades. Nosotros aquí, ao ser unha estrada da Diputación, pois hai que facerlle a solicitud a ela. E despois, con respecto aos solares, pois que nosotros xa levamos moito tempo con este tema. É certo que ao mellor alguén lle comunicou a vostedes a ver se podían facer algo máis ou poder apurar. Está ben, teñen esta iniciativa, pero bueno, quero dicir que isto levámoslo traballando desde fai moito tempo. E desde logo estivemos en conversas alí mesmo co capitán, co máximo responsable do cuartel, tivemos mirando de facer algún aparcadoiro nas inmediacións, nas partes adxacentes do cuartel. Unha delas, por exemplo, que está indo para Monte Castelo, o primeiro, o último, que hai alí un solar, último solar á esquerda. Bueno, pois ese non pode levarse adiante porque ese solar estuvo ocupado por un guardia, precisamente, un guardia que vivía alí e tiña unha perrera, esa foi denunciada por outros compañeros, evidentemente, sacaron dalí pois, os cans, pero ese solar sigue alquilado polo mismo guardia, por tanto non hai forma de acollelo de momento. É un solar dunha persona de Mondoñedo, e, bueno, cando remate o contrato xa se falará con el, de momento non se pode facer. Outro solar que hai adxacente tamén á mao esquerda antes de chegar ao cuartel, indo cara a Monte Castelo, e tivemos falando cos propietarios, ademais son propietarios que están de Becerreá, son xente de Becerreá, parte deles, e tivemos falando con eles, pero algúns estaban de acordo e outros non. É un solar que ten catro propietarios e é imposible facer nada se non están todos de acordo. Por tanto, eso xa non podemos aplicalo. Eu penso que isto é algo que realmente debe de solicitalo, me parece ben que trae unha moción. Nosotros vamos a rexeitar a moción porque este traballo xa levamos moito tempo con el, estamos en conversas, quen ten que formulalo, e a petición e debe ser o máximo responsable do cuartel e facer as pertinentes solicitudes a diferentes institucións. Unha delas ten que ser a Deputación necesariamente, e outra podemos nosotros, de alguna forma, pois xa dado que son solares que están no Concello, tramitar e poder, de alguna maneira facilitar que se faga alí pois, un aparcadoiro. Pero, evidentemente, non houbo esas posibilidades polas razóns que acabo de comentar. O sea, isto xa é un histórico, xa levamos tempo. Como non é trascendente, porque isto, aínda que votemos a favor, isto non ten nada que ver, habría que facelo de outra maneira moi diferente. E aparte, como xa levamos xestionando este mismo tema desde hai tempo, xa está. Os responsables do cuartel saben de que vai, saben como se fixo, saben as dificultades que existen. Non quero dicir que non teñamos colaborando co cuartel, que sí estamos colaborando e moito desde o Concello de Burela en diferentes ámbitos. Co cuartel tamén eles colaboran co Concello. Pois estamos aí, realmente, pois, gustaríanos que tuveran o máis cómodos posible, que tuveran as máximas facilidades para aparcadoiros, para todo, pero evidentemente, cando se faga a formulación por parte de quen corresponda, nosotros tomaremos, axudaremos no que poidamos, pero evidentemente a moción ese mesmo é solamente un puro trámite de oportunidade. Entón, por eso lle vamos a rexeitar. Don Manuel, si quere usted comentar algo máis. Oh, perdón, don Javier. Don Javier. Sí, moitas grazas, alcalde. En primeiro lugar, díceme de onde o sacamos e de onde o traemos. Pois, explicoulle ben, de conversas co representante dos efectivos dos cuarteis do Guardia Civil. Son uns 70 guardias civis, familias que viven no cuartel da Guardia Civil, os seus representantes sindicais ou máis. Chamounos en varias conversas que tivemos con eles, mostrounos a súa preocupación, primeiro pola seguridade, que era o máis importante, e despois tamén nos plantexou o tema do aparcamento. Ora explícolle. Vostede dice que a carretera que é da Diputación. Nós creemos que esa carretera é competencia municipal hasta o que se chama o Camiño do Cancelo. Si estamos equivocados, non nos importa que usted nos corrixa. En segundo lugar, eu creo que si desde as conversas que creo que mantiveron vostede concretamente, con estes representantes sindicais, tamén creo que datan do ano 2017 ou 2018, os trámites, a verdade é que van pa largo, é dicir, eu estou de acordo neso, é dicir, intentaremos, todos podemos poñer un pouco da nosa parte para que, bueno, eses trámites, pois, se aceleren un pouquiño. Estamos falando de tres puntos, no? Tres puntos importantes. O primeiro é dotar de iluminación. Dotar de iluminación na beirarrúa enfrente do cuartel da Guardia Civil. Prácticamente, que como vostede sabe, que vostede conoce, porque eu creo que tuvo bastantes conversas con eles, en inverno ás 7 da tarde, nas inmediacións do cuartel da Guardia Civil non se ve absolutamente nada. Só están pedindo, como mínimo, que podemos chegar a un acuerdo hasta incluso de poñer dúas, serían dous báculos con luminarias, son dúas farolas que creo que incluso eso é competencia do Concello. En segundo lugar, non creo que tampouco seña nos tempos que corren, é dicir, que todo o mundo saíamos ás 8 da tarde a aplaudir aos sanitarios, aos corpos de seguridade do Estado e agradecer a súa labor, eu creo que non hai mellor momento que este para agradecer desde o Concello, desde todos, pois unhas peticións que nos fan que redundan en beneficio dos guardias civis que viven no concello, no cuartel da Guardia Civil, perdón, pero non só deses, sino das súas familias e de toda a xente que se desplaza para facer numerosos trámites. Eu creo que un paso asfáltico e as boas relacións que creo que poden ter vostedes coa Diputación acelerarían moitísimo estos trámites. E por último, somos conscientes de que pode haber algunha dificultade, pode haber algunha dificultade cos propietarios das fincas colindantes, pero somos vostede, que moitas veces dice que é unha persona dialogante e que pode chegar a acordos, non ten outro mellor momento que chegar a un acordo con nós para aquí aprobar, por exemplo, que se lles poida iluminar a beirarrúa de enfrente do cuartel e facer un paso asfáltico que non creo que nos tempos, como está dando que eu vin nestes varios plenos, presumindo da eficacia económica e que do Concello había un remanente, non creo que seña un gasto tan grande para que o Concello mostre a súa colaboración co cuartel da Guardia Civil. Moitas gracias, alcalde. Don Mario, usted quere dicir algo máis? Bueno, pois, con respecto a... Vamos a ver, vou dicir, aí non existe unanimidade, ustedes contrasten se queren, de que todo o mundo queira poñer ou non poñer o paso elevado. Non hai unanimidade. Con respecto aos aparcadores, xa comentei que a intención era clara desde o Concello facilitar, e de feito fixéronse os trámites, non se acadaron porque as razóns son así. Ou se acada con unanimidade dos propietarios ou a través dun convenio non se fai, non se puido. Eso xa estaba feito. E despois, agardemos, que non unha moción, porque unha moción non vai solucionar nada neste aspecto, agardemos que o responsable do cuartel faga a solicitude en firme E nosotros, en base desa solicitude, faremos aquilo que teña da nosa man. O que esteña da nosa man, vaise facer, o que non, procuraremos facilitalo. E iso é o tema. Con respecto á moción, pois, non ten unha cabida aquí porque non é vinculante para que isto sexa realizado, hai que mirar a petición dos responsables, e desde logo isto pois, é unha motivación pois, bueno, que nosotros xa estamos atendendo desde fai tempo, dunha maneira ou doutra, que se chega a confirmar o que se chegara a realizar, o que se chegara a consumalo, aínda non, pero sí que levamos moito tempo con esto, estamos en contacto, xa digo, cos responsables. Cando os responsables nos lo soliciten, xa falaremos desto, xa ver como se podemos solucionarlo da mellor maneira posible. Se quere usted rematar, don Javier, remate, e se non, procedemos á votación. Moitas gracias, señor alcalde. Eu lamento que, bueno, como dicía antes, que desde o, creo que do 2017, unhas peticións creo que xustas, necesarias, e que non supoñerían un gran gasto económico para o Concello, non sexan atendidas. Se usted espera que o capitán da Guardia Civil faiga esas, usted dice que non hai unanimidade, pode ser que non haxa unanimidade, pero estamos falando do sindicato mayoritario que representa aos guardias civis que viven no cuartel da Guardia Civil. Profundamente lamento que aquí non acordemos pois, ofrecerlles sobre todo estas cuestións que son, creo que de seguridade, é que fai relativamente pouco, acaba de un dos puntos, non recordo cal, vostede presumía da seguridade viaria que acaban de facer en Burela. Eu creo que esta é un motivo moi, moi especial de seguridade viaria. Pero, bueno, lamento e procederemos, non teño máis que decir, quedará aquí e procederemos á votación e nada, decir que lamento profundamente que non cheguemos a un acordo neste pleno. Bueno, pois eu creo que me expliquei ben no aspecto de como estaba o tema e nada máis. Bueno, pois logo procedemos á votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Votos en contra, claro. Está facendo como... Non estou acostumbrado a machacar a naide. Bueno, votos en contra. Sí, a ver, é ben diferente se vota así cando se... Bueno, claro, cando é para cando se indica para qué, que se expresa o sentido do voto. É verdad que andamos con... Bueno, abstencións. Ben. Queda rexistrada a moción por 4 votos a favor, 6 en contra e 3 abstencións. Ben, vamos ao seguinte punto, que é unha moción que chegou aquí ao Concello. De todas maneiras, con respecto a esto das cuestións das mocións, vamos a ver antes había un acordo de presentar as mocións, pois, cando se fan como máximo máis tarde, cando se fan as comisións informativas, porque senón, realmente, pois, bueno, traían, era un acordo que tiñamos os partidos, temos isto que falalo, para no futuro, pois, bueno, aquelas mocións que sexan normais, que non haxa unha urxencia específica, clara, ben xustificada, pois, poñelas como máximo cando o día que se fan as xornadas informativas, non? Ben, pois entonces aquí hai unha moción que aparece aproximadamente á 1:30 da tarde, que presentan o Partido Popular, foi moción de urxencia para a ampliación de número de plazos para o bono do imposto de bens e inmobles. En primeiro lugar, vamos a escoitar a quen a presenta para que xustifique esta cuestión de urxencia. Xa lle vou dicir que lle vamos votar a favor, por lo menos nosotros, a que poida expoñer. Aínda que moi urxente non lle vexo isto, dado como está plantexado. Pero, xustifiquen a urxencia, votaremos a favor de esa incorporación ao punto de orden do día e debatímola. Así que votamos entón a urxencia, a incorporación ao orden do día. Vale? Votos a favor? Perfecto, non estamos todos. Por unanimidade, introdúcese na orde do día a moción presentada foi o día 2, foi antonte. Moi ben, pois ahora don Manuel, quen queira defendela. Sí, señor alcalde, nesta ocasión será a concelleira Oro. Moi ben, Giovanna, cando queira. Grazas, señor alcalde. Nós sí que creemos que esta moción é urxente debido a que. Se non se vota agora, xa non daría tempo a facer o aprazamento do IBI, porque o próximo pleno ordinario sería no mes de xullo ou agosto. Daquela xa chegaría tarde para poder aliviar económicamente aos nosos veciños. Paso a expoñer os motivos desta moción. A Ordenanza Municipal número 24, reguladora do imposto sobre bens inmobles, fixa no seu artigo 6.3, indica a domiciliación de impostos sobre bens inmobles implicará o seu fraccionamento en dous períodos, de xeito que o primeiro cargo realizarase o día 5 de xuño polo importe do 50% do recibo e o segundo cargo realizarase o día 5 de outubro polo restante importe do 50% do recibo. Aínda que a xestión da recaudación está delegada na Deputación Provincial, a capacidade normativa exclusiva do Concello ao tratarse dun imposto no que a administración local é soberana para fixar dentro das marxes legais os tipos impositivos, exencións ou períodos e prazos de abono do imposto. Atendendo á situación de crise actual e dado que unha das nosas obrigas como corporación é non poñerlle máis atrancos dos xa existentes aos veciños e veciñas deste concello, o Grupo Municipal do Partido Popular do Concello de Burela propón ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Número 1. Modificar o primeiro parágrafo do artigo 6.3 da Ordenanza Municipal número 24 reguladora do imposto sobre bens inmobles, de xeito que quedara redactado como segue. A domiciliación do imposto sobre bens inmobles implicará o seu fraccionamento en catro períodos, de xeito que o primeiro cargo realizarase o 5 de marzo, o segundo o día 5 de xuño, o terceiro cargo realizarase o día 5 de setembro e o cuarto o 5 de novembro, cada seu pola cuarta parte da proporcional do importe total do recibo. Número 2. A aprobación da modificación suporá a súa aplicación inmediata no presente exercicio, sen prexuízo de que o equipo de goberno decida adiar o pago de algún cargo. Número 3. Deste acordo darase conta á Excelentísima Diputación Provincial de Lugo para a adopción por parte da mesma das medidas oportunas para o cumprimento da ordenanza. Grazas. Moi ben, antes de darlle o paso ao señor Mario, eu quero aclarar que, en principio, isto xa é imposible de executar tal como está plantexado porque non se pode facer. É certo que quen marca os prazos, a fracción e todo eso é o Concello que nos solicita. Pero realmente quen está xestionando isto é a Diputación Provincial. A Diputación Provincial ten o seu persoal limitado e desto temos falado moito porque realmente o Concello de Burela vai o primeiro pago do IBI, por exemplo, vai ser o 5 de xullo, o primeiro pago voluntario, o que esteña domiciliado, vai ser o 5 de xullo e vaise rematar o 15 de outubro, máis ou menos. Se eso xa está acordado ca Diputación. A Diputación non é somente escoller unha iniciativa e mirar que é o que ocurre nun concello concreto, como pode ser Burela, e a petición que lle pode facer Burela, senón que ten que acordarse con moitos máis concellos, porque senón é imposible, non dan feito. Entón, eles teñen que xustificar tamén as súas cuestións, aínda que fan eles a recaudación, e o concello é soberano no aspecto de repartir e fraccionar e ver onde... Pero, por exemplo, a petición de que se pase dunha data a outra, fixémolo en conxunto varios concellos, porque así desa maneira garántese o funcionamento de quen traballa na intervención da Diputación. Eu, si queren, digo yo ao señor secretario que explique, ou a señora interventora, que explique que realmente para facer unha modificación deste tipo hai que levala a pleno, hai que levala unha vez estudiado a tasa, como queremos ocupala, como queremos facela, podémoslle plantexar á Diputación que queremos facer 3 ou 4 ou 10 fraccionamentos, pero ao mellor non é posible, porque eles dicen, no, máis de 2 imposible, ou máis de 3 non pode ser, ten que ser unhas datas esta e aquela. É dicir que a cuestión, aínda que leva boa intención, este ano é imposible de aplicala, xa yo lo digo. Este ano que se fai? Xa se traballou ca Diputación nese aspecto de facer e fraccionar o pago en dúas veces, que é o que estaba recollido aquí no noso concello, pero eso sí, retrásase, como se retrasou tamén, o de impostos de vehículos de tracción mecánica, Que o primeiro pago vaise a facer o 15 de xuño, cando antes facíase o 14 de abril aproximadamente. Por tanto, sí que se xa se desviaron as datas para poder para a cobranza e ao mesmo tempo tamén se modificou a data de inicio do IBI urbano. Isto que ustedes plantexan aquí é imposible porque eso hai que levalo, ten que haber un informe, unha petición, un informe da intervención, un informe da Secretaría, hai que facer, bueno, moitas cuestións e modificacións, hai que levalo no mes de novembro, cando tratemos o tema das tasas, dos precios públicos, dos impostos, bueno, podemos, de acordo como vai a pandemia, como vai todo, pois, ou como vai a economía, bueno, xa teremos moito máis coñecemento de como se poden tomar as medidas, entonces tratemos de beneficiar o máximo posible aos contribuintes de Burela, pero de momento isto xa lle digo que é imposible, non se pode levar adiante esta moción tal e como está plantexada, eso xa lle digo tamén. Por qué? Porque aquí hai que contar ca Diputación, ca xente que traballa na Diputación, como teñen eles organizados o traballo, como poden facer o volumen de traballo que tal, e xa nos lo dixeron. Nosotros fixemos unha petición, pero tuvemos que poñernos de acordo con varios concellos. Todos aqueles que comezábamos no mesmo día, pois estamos de acordo en plantexarlles eso, e é o que nos reconoceu a Diputación a partir do 5 de xuño primeiro, pero o fracionamento do momento en dúas veces. Xa se verá máis adiante, cando traballemos este tema no mes de novembro, pois, bueno, aí ustedes poden facer as aportacións e as suxerencias que consideren, pero non é tan doado, non se pode facer ala, vamos a plantexar a través dunha moción, aprobar a moción, e que isto que xa seña aplicable no mes de decembro, non, é imposible. Xa llo comento, se queren unha explicación máis técnica, tanto o señor secretario como a interventora, posiblemente poderán facilitar unha información máis técnica, pero eu é o que entendo desto. Ya as conversas que levamos ca Diputación, evidentemente, traen este froito. Por un lado, retrasar o que é imposto de vehículos de tracción mecánica, por outro lado, tamén retrasar o que é o primeiro pago voluntario do IBI. Eso é penso que é unha medida que é ventaxosa agora mesmo para a veciñanza, para Burela, como para outros concellos, pero o que ustedes plantexan, a que está, bueno, pues, de alguna maneira xustificado, non se pode aplicar, xa eu o digo. Don Mario, quere usted dicir algo? Ben, nós é certo que tivemos pouco tempo para preparar e valorar esta moción. Entendemos que a argumentación que acaba de dar o alcalde a pode especificar o secretario, se é certo que non é posible desde o punto de vista técnico. Aparte, según entendín, pídese que se fraccione o pago en catro veces, logo non en dúas, e non sabemos se iso pode ser un consenso ou a opinión maioritaria dos veciños, porque non sei se a todos lles ven ben desa maneira ou non, entón nós por prudencia ímonos abster neste punto. Moitas gracias. Giovanna? Nada, nós esta moción traíamola debido a un anuncio que vostede mismo fixo ou que apareceu en prensa, que dicía que estaba estudando a posibilidade do fraccionamento en tres e de que o primer abono que se realiza, que empeza o prazo mañá, de adialo. Pero se eso, se no, se hai... No. Perdón, Giovanna, 5 de xullo, 5 de xullo, vai ser o primeiro, 5 de xullo, primeiro abono. Sí. Se hai impedimentos legais que non poidan levar a cabo esta proposta, ou entendemos. Bueno, pois podemos facer unha cousa, ustedes, para non votar en contra ni nada deso, porque é certo que non se pode levar adiante, retirar, si queren, a moción, para ver como se encamiña isto, como vai, porque é certo tamén, porque catro prazos non sei se será posible nin técnicamente na Diputación. Dicíamos de tres, pero claro, tres pensando xa no futuro, porque agora mesmo, por impedimento derivado da propia cuestión administrativa da Diputación non se pode acometer. E isto tal como está solicitado é imposible, xa lle lo digo. Se queren unha, agora ou mañá ou veñen a falar cos técnicos, co señor secretario, xa lles explica perfectamente que isto non pode levarse adiante. Entonces eu fago esa proposta, saquen a moción agora mesmo, no aspecto de que xa se levará máis adiante, ou para non ter que votar en contra, porque non temos que votar en contra, nosotros vamos a votar en contra, por esa imposibilidad. Estamos de acordo, entón, retirámola e procedemos a solicitar a información técnica e legal sobre este asunto. Perfecto, moi ben, paréceme moi ben. Vale, pois nada, pois entón agardamos eso, xa iremos vendo e andando tamén como evoluciona a cuestión sanitaria da pandemia e como influe tamén en todo o que é a cuestión económica e sobre todo de pago de impostos. Bueno, pois ahora xa pasamos ao que son os rogos e preguntas. Había unha pregunta por escrito, non, do Sí. Partido Popular. Sí, había unha pregunta por escrito referida a unha petición de información sobre a posible contratación. Foi presentada polo Partido Popular, se eso que a defendan en voz ahora. Así, era unha pregunta referida a posible contratación ou existencia dos expedientes de contratación con tres empresas ou marcas comerciais. Citix, Stiga e había outra que agora non me lembro, non teño aquí a pregunta por escrito. Estigaz. Exacto. Estiga, unha cosa rara, unha cosa, Estigaz e Citix. Bueno, pois de momento teño que dicir con respecto a esta pregunta que tivemos mirando por arriba e por abaixo e non vimos nada que tivera relación con estas empresas. Poden ser nomes de marcas comerciais, non o sei. Pero empresas aquí tivemos mirando e non sabemos de ningunha que teña este título, nin Stiga, nin Estigach ou Citix. Eso foi o que, non sei, se ustedes poden aportar algo máis e traelo para concretar máis hacia onde obxectivar isto, pero nosotros na búsqueda de estas tres cuestións que ustedes indican non atopamos nada. Nada. Así que se eso, pois, veñen por aí, pois, oriéntanos máis no aspecto de onde proceden, o que son, entonces intentaremos localizalas, que existen aquí no Concello. De momento non atopamos nada que teña que ver con esas tres marcas. Vale? Entón, de nada, que cando poidan, veñan por aquí e falen co señor secretario, buscamos a ver que tipo de cuestións a que se refiren e a ver onde poden estar. Eso non hai problema si podemos. E agora xa pasamos a rogos e preguntas. Don Mario. Ben, sí, temos algún rogo e unha pregunta final. Ben, para empezar, recordámoslles que temos presentado por escrito preguntas, así como solicitado informes de intervención sobre a Escola de Música. O certo é que era unha batería bastante grande de preguntas e bastantes informes, eran preguntas para contestar por escrito, entonces facémoslles, era sobre a contratación e a situación contractual do persoal da Escola de Música. Facemos ese rogo de cando poidan, entendemos que houbo un parón no Concello por motivos evidentes, pero ahora que en canto se poide que nos faigan o favor de respostar por escrito as preguntas e achegar a documentación na medida do posible que solicitamos. Logo, con respecto ao mercado, sabemos que foi unha medida de tempo, ou debe ser unha medida temporal colocalo en Torrentes, pero que o lóxico é que nós creemos que o lóxico é que se cree unha comisión na que estén representados todos os afectados, sexa xa a xente dos postos, a ACIA, incluso podría estar a asociación de veciños e incluso grupos políticos, e tentar buscar unha solución que sexa o máis consensuada posible para a ubicación do mercado. Sabemos que ahora durante un tempo vai ter que ter esta ubicación, pero creemos que é un tema que está a xerar controversia, que é certo que hai opinións a favor e en contra, pero a mellor forma creemos que é empatizar con todas as partes e intentar, pois, entre todos buscar unha saída consensuada, unha solución consensuada, xa digo, pa cando un pouco se estabilice un pouco a situación e todo volva ao que é a normalidade ou a nova normalidade, non? Logo, creemos que tamén é preceptivo que faga tamén unha xuntanza ou comisión, ou chámalle como queira, co tecido cultural deportivo, en xeral co tecido asociativo, para coñecer a situación particular de cada unha delas e tamén unha situación global, para ter un pouco previsión das actividades, festas, eventos que poidan realizar ou non realizar, depende de como seña a súa situación, porque evidentemente ese tipo de actividades van ter unha problemática con respecto á normativa a seguir con ela, na que o Concello en todo caso sempre vai poder ter responsabilidade subsidiaria en canto á seguridade. Entón creemos que é importante que un pouco se cree que se faga esta xuntanza ou se reúna de alguma maneira con estes colectivos. E logo que a última pregunta, bueno, antes desta pregunta voulle proceder a, xa que se deu esta cuestión da moción que entrou, digamos, un pouco fora do tempo de urxencia, a forma máis fácil de solucionar este tipo de temas é establecer un reglamento orgánico do pleno, no que se regule incluso tempos ou moitas formas de proceder que ahora vemos que a veces están no aire. Tamén se nos gustaría, xa creo que xa lle comentei nunha ocasión, que se se poidera, que está tendo moi boa acollida a retransmisión dos plenos por ser estes de forma telemática, se se puidera implementar de algunha maneira a retransmisión tamén dos plenos cando volvan a ser presenciais, porque para os veciños sí que está sendo interesante, aparte de respetar, si no seguinte pleno, por exemplo, vai ser presencial, os veciños non van poder asistir como público, respetando as medidas que vai haber en canto á fase 3, non? Entón, eso, contemplar un reglamento orgánico de pleno e que se poida seguir emitindo os plenos por internet para que os veciños poidan seguir de algunha maneira, non? E logo, por último, unha pregunta con respecto ao comité de praias que se creou ou que se convocou para este 11 de xuño. O que queremos saber é a información sobre as subvencións para a contratación de socorristas, se coñecen algo máis, se teñen información sobre o protocolo que se vai aprobar por parte da Xunta ou da FEGAMP en canto ao que é a xestión de seguridade nas praias. Non sabemos se este comité se puido convocar con anterioridade, xa que, bueno, xa estamos en 11 de xuño, igual se puido un pouco reunir, aunque fora de forma telemática, con anterioridade para ter máis previsión. E logo se teñen todos os recursos materiais para o servicio de socorrismo preparados, a pesar de que non haxa incerteza de como vai ser a subvención que se vai conceder ao Concello. Moitas grazas. E boas festas a todos os veciños. Bueno, moi ben, don Mario aí. Moi ben. Don Manuel. Neste caso será a concelleira Álvarez a que faga a exposición dos nosos rogos. Pois vamos allá, señora Álvarez. Ana, cando queira. Boas tardes. Gracias, señor alcalde. Ben, pois nos queremos aproveitar esta sección para facer un rogo, para dar voz un pouco a unhas peticións concretas que nos fan uns veciños das súas necesidades máis próximas ahora mismo. Chégannos queixas de veciños da zona de Rila e dos Castros, por un lado, de que teñen varios camiños, como o dos Cotos a Ril, e algún máis de titularidade municipal, que están sin rozar. Entonces, interesaríanos, pois eso, que facer o rogo de que se leven a cabo estes traballos. Hai tamén, por outra parte, nesta mesma zona, na zona de Ril, hai unhos contedores soltos que parece ser que saen voando, eu correndo cada vez que fai vento. E deste particular, pois, deuse aviso xa á concelleira de Medio Ambiente fai máis dun mes. De momento non se solucionou a fixación destes contenedores e rogaríamos tamén que se levara a cabo. Temos tamén, por outra parte, cónstanos que no Parque do Campón, que se fixo no Obradoiro do ano anterior, fai máis ou menos un ano que se inaugurou, que está totalmente descuidado. Xusto neste momento, ademais, que empeza o verán e que tamén sería conveniente propiciar unha boa imaxe do pobo. Va. Foise o audio. Non escoito. Ana, non che escoito. O audio está apagado. Ahora, Traballos de conservación e acondicionamento deste parque. Va. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois moi ben, moitas gracias. Bueno, vamos a ver os rogos da Escola de Música, xa se irá logo contestando. É certo que hai aí como 700 preguntas. Xa iremos vendo e redactando o mellor posible. O do mercado, teño que dicirles, e non sei como vai chegar ao final, pero de momento hai peticións que nos están desbordando. Hai peticións para ir ao mercado. Eu sei que hai xente que quere ir, bueno, a maioría que eu levo falado, hai outra xente que tamén está falando alí polo mercado, e non todo o mundo dice o mismo, pero eu polo que levo comprobado e contrastado de momento, é que o mercado está consolidando ben en Burela, está consolidando ben, hai moita petición. Por exemplo, mañá vai haber aproximadamente, non sei, pero cento e moitas postos de alí, cento e moitos. Estase incrementando a cantidad de xente que quería vir a Burela con respecto ao que había antes. Tamén estamos mirando de condicionar aquelo dunha maneira positiva con respecto a aparcadoiros. Estase mirando xa, está moi avanzado unhas conversas para abrir alí un campo grande de aparcadoiros para que poidan asistir alí ao mercado de Torrentes. Xa veremos a ver como evoluciona, en base de como evolucione, evidentemente miraremos a mellor maneira de Favorecer o pobo de Burela, favorecer a xente de Burela e favorecer a xente que vén aquí a vender desde os seus postos, non? Eso hai que facer así. De momento, hasta o 30 de xuño, hasta que remate o estado de alarma, pois vai seguir alí porque ten que guardar as formas. E non hai outro sitio en Burela. Andaban dicindo, había 50.000 opinións, e hai unha confusión e unhas ganas de crear polémica que eso xa é impresionante. Dicindo que, bueno, que no porto que facilitaban as cousas, que había un precio público por posto de 0,20 o metro, bueno, e anduveron dicíndose moitas cousas que nada teñen que ver, moito menos co que por que razón se levou a Torrentes, que é o que está pasando en Torrentes, a primeira intentona de cortar a cuestión de, porque aquí o que se trataba de beneficiar o conxunto da poboación, sí, pero tamén o conxunto da xente que pudera empezar a dinamizar o que é a economía, e, sin embargo, houbo unha inducción enorme para pretender acelerar a posta do mercado alí en Torrentes, cousa que non se entende. A comisión para falar co tecido asociativo, a min paréceme boa idea, porque agora mesmo hai moitos actos que se están, pois bueno, evitando, xa non se pode levar, moitos xa non se, a Castrexa, por exemplo, xa se decidiu, hai outras que xa se están mirando, as festas de Burela, hai moitas cuestións que se están cerrando, bueno, pois sería bon que ao mellor algunha cousa se puidera facer antes de que remate o ano, mellor no terceiro trimestre, se todo vai ben. Entón, sí, paréceme ben, xa se mirará entón a través da cuestión deportiva, da área deportiva, máis a de cultura, máis o que corresponda, medio ambiente, bueno, outras as políticas sociais, todo o que se poida abarcar, e, bueno, pódese facer unha reunión para que comenten un pouco toda a problemática que están tendo. Con respecto á pregunta sobre os socorristas, estamos pendentes de que nos digan a ver cuántos socorristas nos dan. O ano pasado tamén tardara moito, aí, bueno, que se aplique, si quere, nos bote unha man o señor Rouco, e que fale xa directamente ca Xunta para que o publiquen o antes posible. A ver se son 7, se son 8, se son 9, se son 10. A ver como veñen as cuestións. Desde logo, nosotros vamos a contratar dous a través do plan único, que eso sí que xa podemos ir facendo, pero o gordo da cuestión está nos planes de cooperación da Xunta de Galicia. Con respecto ao que ven aquí, que da xestión de praias, teño que dicir, xa falaremos o luns, pero é unha cousa dificilísima, o que nos vén encima. Claro, se vai ter que acometer o todo o Concello, non sei como vamos a facer, porque bueno, poden axudar moitos socorristas, pero levar todo a rajatabla como está pensado, según a FEGAMP, según a Xunta, que está transmitindo, estalle prácticamente pasando a responsabilidade toda da organización e de empregabilidade, de todo aos concellos, paréceme moi serio eso. Vai ser moi difícil de facer un control realmente efectivo e xusto e que dé resultado. Eso vai ser moi difícil. Pero bueno, vamos a falalo concretamente o luns na comisión. E con respecto ao que di o PP, estamos de acordo, é certo que ahora mismo hai moito que facer en cuestión de limpeza, de segar a moitos sitios. Estase procurando, hai moi pouca xente ahora mesmo en xardinería, e non dan feito, e estamos mirando tamén de contratar inmediatamente a través de outras axudas tamén que poderan vir, unha contratación, unha axuda xa directa da Diputación ou donde fose, de traer unha máquina pa que se mova por todas as pistas, tanto de Cotos a Río como dos Castros, como donde sexa, porque hai moita. Hai moito ahora mesmo, hai moitísimo. Hai tamén organismos que deberán estar máis atentos ao que fan, como é cuestión de Renfe, ou de FEVE, ou da Adif, ahora xa non se sabe moi ben de quen é, que é unha cosa que está ocorrendo que a min disgústame, estou chamando e non dan, non sei que pasa aí, porque hai unha desorganización absoluta con FEVE e con Adif, que chega aquí, chegan unha parte e a outra máis vistosa nin siquiera lle tocan, é unha cousa que chama a atención. Estamos aí para que veñan a limpar. Dentro das posibilidades, estamos apurando o máximo posible. Tamén é unha mala época, porque hoxe chegas ao parque, sexa cual sexa, tanto de un lado como de outro, e dentro dunha semana <coughs> volvemos a estar igual que estamos. Pero bueno, eu estou de acordo que ademais é certo que queremos que se vexa pois bastante cuidado todo. Yo, con respecto ao campón, é certo que hai que, bueno, organizar, volver a colocar, facer un mantemento máis urxente agora derivado do brao e das visitas, pero bueno, eso pensamos que hai que facelo sempre. Pero claro, as mismas posibilidades, a ves ahora cando se contrate o do plan único con xente. Que tal, incluso vamos a ver se podemos facer a contratación o antes posible dos brigadistas, que tamén botan unha mao, tanto para segar como para ordenar pistas e algún xardín, pois a ver se é o antes posible, e a ver se entre todos vamos conseguindo, pero bueno, non é que non teñamos intención de facelo, nin que vexamos a necesidade, que sí que se ve, eso é así, pero vamos a facelo dentro do ritmo das nosas posibilidades, eso tamén é outra. Bueno, pois nada, moitas gracias, non habendo máis asuntos que tratar, entón levantamos a sesión. Moitas gracias. Non, non se pode, bueno, xa. Xa está, non? É dicir, no turno de rogos e preguntas, en principio non hai debate, excepto que o alcalde o queira decidir, non sei exactamente que quer, simplemente o tema este. A quen dá as palabras é o señor alcalde todo. Vale, pois nada, pois xa está, rematado. Bueno, pois moitas gracias.